Moi bo día a todos e a todas. Vamos dar comenzo a este pleno ordinario previsto para as 12 horas do día de hoxe, donde o primeiro punto da orde do día é a aprobación do borrador das actas de anteriores sesións extraordinarias de 12 e 30 de setembro respectivamente. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto da orde do día, aprobación da terceira prórroga do acordo marco que regula as obras de cunetas de seguridade na rede viaria da Diputación. Procedemos votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Terceiro punto da orde do día, aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 6. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi bons días, gracias, presidente. Neste punto proponse ao Pleno a aprobación do expediente de modificación de crédito número 6 deste exercicio. Este expediente inclúe suplementos de créditos por importe de 10,3 millóns de euros e a modificación do anexo 2 das bases de execución. Os suplementos de crédito financianse con aforro propio, con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. E o detalle do expediente e o seu financiamento é o seguinte. Suplemento de crédito 3.290.000 euros para a mellora da eficiencia enerxética en Príncipe Felipe, 3.000 euros para a achega aos premios da Crítica de Galicia, 5.141.000 euros na conservación de firmes en estradas provinciais e 1.900.000 euros para os convenios cos concellos para estradas provinciais, un total de 10,3 millóns de euros. Este expediente exporase ao público para os efectos oportunos por un período de 15 días hábiles contados dende o día seguinte ao da publicación do anuncio no Boletín Oficial do Estado. Por lo tanto, este acordo de aprobación inicial entenderase definitivamente aprobado no caso de que no prazo de exposición pública non se formulasen reclamacións ou suxestións contra o mesmo. Máis nada, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista, don César Mosquera. Moitas grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Ben, estamos ante unha modificación de crédito relativamente gorda, 10 millóns. Este ano, pois, a Diputación tuvo moitísimos remanentes e, pois, as obras que, o destino, en principio non teríamos ningún problema, pero o que temos son problemas co que non se recolle. Os orzamentos que xa temos o borrador, entón esa comisión hai un pouco, pois siguen eliminando a Revitaliza, cando temos na provincia un problemón cos residuos e os concellos da provincia vamos a votar, vamos a ter que afrontar sancións antes ou despois por non facelo. E despois, pois, perdone que insiste, pois temos o caso do Concello de Pontevedra. Mire, eu estreneime aquí como diputado montando unha bulla ou protestando neste pleno porque había dous concellos do PP naquel momento que eran a Guarda e o Grove, no que un levaba da Diputación 4 veces máis que outro. Parecíame profundamente injusto. O sea, non é novo que faga isto, que dicir, o que fagamos isto desde estas bancadas. En estes momentos, pois, como se sabe e é coñecido, pois Pontevedra é a 11ª, o sea, hai 10 concellos que levan máis fondos da Diputación do que leva o Concello de Pontevedra cando é o segundo en poboación clarísimamente a distancia do terceiro, non digamos do cuarto, do quinto e do sexto. Xa poden facer as contas que queiran, xa poden retorcer e dicir que están que se fan obras en Príncipe Felipe, fantástico, pero dímolo como non, pero estamos falando do que estamos falando, das transferencias aos concellos. E o Concello de Pontevedra neste momento está claramente prexudicado, como estaba naquele momento do Grove, estaba gobernado polo PP. Faríamos igual con calquer concello de calquer signo político, porque xa o fixemos, non o decimos, xa o fixemos. Entón, este ano que a Diputación tuvo os recursos extraordinarios como nunca na historia, por liquidacións, por maiores aportacións do Estado, polo que fora, pois non tuveron a consideración de corrixir
corrixir esa situación. Por lo tanto, sentindo moito, e digo que o que vai non é polo que vai, que votaríamos a favor, senón polo que non vai, e polo que teria que ir, pois vamos a votar en contra. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra voceira do Grupo Provincial Socialista, Ana Laura Iglesias González. Moi bo día a todas e a todos, grazas, presidente. Outra modificación máis de crédito, outra modificación que se pode traer a cabo por parte deste Goberno grazas aos remanentes de tesourería, eses que decían vostedes que non podían empregar e que non lle deixaban empregar e que non podían utilizar, e resulta que, outra modificación máis que vostedes traen con cargo a estes remanentes de tesourería. Pero, seguindo un pouco o fío, obviamente este grupo provincial non está en contra de que se empreguen fondos da Deputación de Pontevedra para a seguridade viaria, para a mellora de firmes, para a mellora, en definitiva, das estradas provinciais, pero sí que, unha vez máis, temos que botar en falta que haxa proxectos trascendentais para esta provincia que o Goberno do Partido Popular segue a desoír. Hoxe mesmo traemos a este pleno tamén unha moción importantísima, reiterada, porque xa nos vimos na obriga de traela no mes de febreiro, na que se lle exixía a Deputación de Pontevedra, igual que a Xunta de Galicia, que apoiara a unha asociación nesta provincia, a Asociación ACEESCA, na construción de unha sede importantísima para as persoas con diversidade funcional que viven na nosa provincia. Este Goberno votou a favor desta proposta que trouxo o Grupo Provincial Socialista, que trouxemos nós, de apoio a esta asociación. 6 modificacións de crédito despois, temos que lamentar que o Partido Popular non traia un apoio nos orzamentos para esta entidade que lle leva reclamando tantos meses un diálogo e un apoio realmente desta corporación, deste Goberno, que non atopan, nin por parte da Xunta, nin por parte desta Deputación, porque en parte incluso estuveron recollendo firmas para solicitar unha vez máis que o Partido Popular atenda as persoas, as mulleres, os homes, as nenas e os nenos da nosa provincia con diversidade funcional. Outro agravio máis deste Goberno, outro agravio nestas políticas do Partido Popular, polo que non podemos votar a favor desta aprobación inicial. Gracias. Ben, grazas. Ten a palabra de novo voceiro popular Jorge Cubela. Sí, efectivamente, nin o Grupo Popular vai trasladar o debate do Pleno da Corporación de Pontevedra ao Pleno da Diputación. Nos escoitamos todas as achegas, con moito respeto tamén dito sobre as que poida facer o señor Mosquera, porque temos un gran respeto, pero a diagnose por parte do Goberno provincial é ben distinta. Hoxe, só nesta modificación de crédito, traemos un investimento de máis de 3.600.000 euros para a cidade Príncipe Felipe. Si traemos en menos de case 2 anos e pouco de goberno un investimento tan alto, é porque outros, coa mesma capacidade, co mesmo posicionamento político que era dun goberno, non o fixeron. Cando nós collimos o goberno provincial, as infraestructuras en Príncipe Felipe eran moi mellorables. Por lo tanto, que hai un goberno que invirte nos seus propios equipamentos, nas súas propias instalacións, cunha especial atención á cidade de Pontevedra. Todo o demais son posicionamentos políticos que respetamos, pero que non compartimos nesta ocasión. Esta é unha modificación de decreto que era moi fácil aprobar en cooperación e colaboración coa man tendida dende o Goberno provincial os partidos e as forzas políticas representadas nesta corporación que están na oposición. Como fixo case sempre o Partido Popular
nos 8 anos de goberno bipartito de recente temporada. Ao Partido Socialista, bueno, a súa intervención penso que lle sobraba, foi unha intervención por incomparecencia e, ademais, porque non estudian os temas. Porque podían aforrar a mención á asociación que ten o Centro Social en Porriño, deixar o debate para a próxima moción, e deberían saber, porque están aquí, todos os que estamos aquí, pois temos unhas indemnizacións por traballar e, polo tanto, por estudiar os expedientes. E vostedes deberían saber, antes de dicir e criticar que este goberno non fixo nada para apoiar a entidades, por exemplo, de iniciativa social, porque tivemos esta modificación de crédito e non traemos ningunha partida, que no anterior pleno do mes de setembro, na anterior modificación de crédito que o grupo de goberno impulsou nesta corporación, se aprobou unha dotación de crédito especial dotada con 600.000 euros para actuacións de obras en centros de iniciativa social a que vai poder concorrer en concurrencia competitiva asociacións como a que vostede nombraba. Por certo, a primeira vez que esta casa, que un goberno da Diputación, e neste caso o presidente Luís López, liderou a dotación dunha partida tan importante de máis de 600.000 euros que foi publicada este mércores no boletín oficial da provincia coa aprobación definitiva da modificación de crédito do anterior pleno de setembro. Felicidades á oposición polo magnífico traballo que fan. Xa rematei, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra de novo don César Mosquera. Grazas, señor presidente. Miren, ainda non escoitei ni unha soa palabra refutando que as transferencias ao Concello de Pontevedra son as 11, o sea, está no posto 11. Non escoitei nin unha sola palabra, por que? Porque estaría mentindo. O sea, iso non se pode discutir. Son as contas da Diputación, por lo tanto, non se pode discutir. O outro de retorcer que se fan moito ou fan pouco, que o Príncipe Felipe foi feito nos anos 70 e foi mal construído. Evidentemente, o anterior goberno, o anterior e o anterior, todos fixeron, foron facendo cousas. O que pasa que iso tiña que ser algo da Xunta, que, por certo, no ano 91 entrou aquí un vicepresidente que tiña como función principal o traspaso do Príncipe Felipe á Xunta. Estamos falando do ano 91, que, por certo, era de Pontevedra, era do PP. Bueno, pois a Xunta non o quixo e a Diputación ten que ir metendo, pois parece moi ben. Pero o que non é discutível, non o discuten, é que están, como antes fixeron con outros concellos, pois que están discriminando o Concello de Pontevedra, como tampouco discuten que están desmantelando a Revitaliza. Pois iso é algo que todos os cidadanos da provincia van a pagar. Pero, malá, non sei exactamente por qué, cando había moitos concellos do PP, eu sempre dixen que era a sorte era que había, vamos, era transversal e non hubo polémica ou partidista por culpa deso, pois fixeron, vamos, morrer de inanición. Tampouco poden discutir porque a realidade. Entón, bueno, comprenderán que as partidas que van na modificación de crédito, pois podemos estar máis ou menos de acordo, igual se podían facer outras, pero admitimos que esas sexan tal. Pero polo que falta, esta vai ser a última modificación, o sea que durante este exercicio económico non vai haber nada máis nin por Revitaliza, nin para o Concello de Pontevedra, pois vamos a votar en contra. Creo que está clariño, non hai moito que discutir. O resto é un exercicio de escapismo, é dicir, non, que en Pontevedra facemos, sí, me fan outros lados tamén en Vigo fan o Fraga, tamén o Cine Fraga, en fin, que meten cantidades cuantiosas, tamén fan en outros lados unha estrada provincial, bueno, en fin, un oral, etcétera, etcétera. Eso é escapismo. O asunto é transferencias aos concellos. E repito, entrei aquí protestando, e de feito logrei correxilo, porque se estaba discriminando a un concello de PP, como en outros casos do PSOE, un independente, tiño feito varias veces, en este caso, pois, coa mesma razón. Pois,
facémolo e seguiremoslo a facer mentre non cambien o comportamento. Moi ben, ten a palabra o voceiro socialista Ana Laura Iglesias González. Moitas grazas, presidente. Bueno, xa estamos acostumados á demagogia costumbrista do voceiro do Partido Popular tentando darlle a volta aos argumentarios que escribimos dende a oposición neste pleno. Fíjense como nos tuvemos que atopar o Centro Príncipe Felipe e as obras que lle tuvemos que acometer o Príncipe Felipe no anterior goberno progresista da Deputación de Pontevedra para que vostedes solamente teñan que investir 5 millóns de euros. Fíjense o que tuvemos que chegar a facer o anterior goberno para deixar aquelas instalacións dunha forma digna, moitísimo máis digna que como as atopamos nós, independentemente de que debería ser un centro que estuvese en mans da Xunta de Galicia e non xestionado pola Deputación de Pontevedra. En canto ao que percibimos cada un das e dos deputados que nos sentamos aquí, e recordo, señor Cubela, que vostede mismo pediu unha vez que se deixara de lado ese discurso sobre o que cobra ou deixa de cobrar cada un dos que estamos aquí sentados. Sí, señor Cubela, sí, señor Cubela. Entón, claro, trae vostede a palestra o que cobran ou deixan de cobrar as persoas que estamos aquí sentadas traballando por e para os veciños da nosa provincia e vostede esgrime ese argumento, ese argumentario, cando a vostede lle parece que así ataca a esta voceira socialista. Pero fíjese, se facemos ben o noso traballo, que a moción a que vostede se refire, a moción sobre a asociación ACESCA, foron precisamente elas, a xunta directiva da Asociación ACESCA, que lle pediu a este grupo provincial que presentáramos, por favor, outra vez esta moción no pleno da Deputación de Pontevedra ante o silencio e o descoñecemento que se tiña por parte do que se estaba facendo tanto da Xunta de Galicia como da Deputación de Pontevedra. Se vostedes falasen coa Asociación ACESCA e teñen aquí incluso o alcalde do Porriño sentado nas súas filas, o millor a Asociación ACESCA non se tería que dirixir a nós para solicitarnos que presentásemos esta moción porque están desesperadas, porque xa non saben o que han de facer e porque se lles está acabando o tempo para un centro que é vital para elas, pero sobre todo para as mulleres e os homes con diversidade funcional da nosa provincia. Non é un asunto que traia este grupo provincial porque sí, sino porque, por un lado, estamos moi de acordo con que elas e eles están solicitando e porque foron elas a que nos pediron intentar que este goberno da Deputación de Pontevedra do Partido Popular se implique dunha vez coas asociacións sociais. Vostede di que non fan máis que facelo e que tamén, por certo, é o seu traballo. Vostedes están gobernando. E remata o turno de intervención don Jorge Cubela. Sí. Miren, vostedes teñen un máster en contradicións e un doutoramento en escurrir o bulto. Non teñen ningún argumento ni ningún posicionamento para xustificar o voto en contra da mellor eficiencia enerxética en Príncipe Felipe, 3.290.000 euros. Para a chega aos premios da crítica de Galicia, 3.000 euros, que é o que van a votar en contra hoxe. Para a conservación de firmes en estradas provinciais, van a votar en contra de 5.141.000 euros. E para convenios cos concellos para a mellora das estradas provinciais, 1.900.000 euros. Isto é o resumo do que vostedes hoxe van a votar en contra. E, home, eu non lle dixen o que ganaba vostede, porque as persoas que non teñen dedicación nesta corporación gañan o mismo. O único que dixen, e seguro que o público me entendeu ben, é que as persoas que estamos aquí, que non temos dedicación, se nos debe presumir, sobre todo na oposición, e eu o facía cando estaba, un estudio dos temas que van a pleno. Porque se vostedes só se votan en contra desta modificación de crédito e non leron a que foi o anterior pleno, vostedes están recoñecendo que non fixeron ben o seu traballo. Non o digo eu, están o dicindo vostedes, porque nos están achacando que non vamos a ter ningún tipo de colaboración con asociacións como a CESGA, cando no anterior pleno, na anterior
aprobación da modificación de crédito que impulsou este Goberno, aprobamos unha consignación orzamentaria de 600.000 euros para aprobar unhas bases en concurrencia competitivas para obras en centros de iniciativa social, a que poderá acceder esta asociación que vostedes nombraban. Se houve un Goberno que lle vai tender a man ás asociacións de iniciativa social, vai ser o equipo de Goberno que preside Luís López. Polo tanto, que quede ben claro que fora das opinións que poida haber da melloría que se solicita nalgúns tipos de situacións, aquí hoxe vamos a aprobar un expediente que este, onde imos a poñer fora da Diputación 10.300.000 euros para mellorar distintas actuacións á provincia de Pontevedra. Máis nada, presidente. Bueno, moitas grazas. Eu, por un pequeno matiz, donde o PSOE di que ou non votan a favor. Non vai a ser, non se vai a dar a circunstancia que pasou no último pleno, donde había unha modificación que haberá para dotar de moitos fondos para os concellos de menos de 50.000 habitantes e que votaron en contra. E logo, aquí hai alcaldes, virán e solicitarán esos fondos á Diputación e aquí votaron en contra. Non vai a ser, e a modo de exemplo, que dentro destos casi 7 millóns de euros que van para estradas provinciais, que haxa diputados, alcaldes, que voten en contra de arranxar as estradas nos seus concellos. Sería difícil de entender por parte dos veciños. Así que vamos a proceder á votación do punto número 3, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 6. Votos a favor? Abstencións? En contra? Aprobouse por unha maioría de 14 votos. Pasamos ao punto número 4, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 2 do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Procedemos á votación. Votos a favor? Sí. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular, Jorge Cubera. O Pleno acorda aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 2/2025 do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento por un importe global de 377.710 euros. Este expediente inclúe suplementos de crédito por importes de 301.500 euros e créditos extraordinarios por importe de 76.210 euros, financiados con cargo ao remanente líquido de tesourería para gastos xerais, obtido da liquidación do orzamento do exercicio 24. O detalle do expediente e o seu financiamento está no expediente e esta modificación de créditos número 2/2025 do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento, que inclúe suplementos de crédito por importe de 301.500 euros e créditos extraordinarios por importe de 76.210 euros, exporase ao público para os efectos de suxestións ou reclamacións por un período de 15 días hábiles, contados dende o día seguinte ao da publicación do anuncio no BOP. Rematei da explicación, presidente. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra a voceira socialista Ana Laura Iglesias. Sí, moitas grazas, presidente. Nada máis que decir que, claro, hai que ser un poquinho máis prudentes agora de facer intervencións vostede nestes puntos do pleno, porque, claro, xa no pleno anterior, despois do pleno anterior, saliron dicindo que votáramos en contra dos plans extraordinarios que se trouxeron a aprobación neste pleno e, claro, na súa liña de demagoxia, de mentira, de bulos e de fango do Partido Popular, foron por aí dicindo que votáramos en contra dos proxectos cando nomeadamente mentira, porque aí están os vídeos, aí están as actas que acaba de aprobar incluso neste pleno, no que consta claramente que o Partido Socialista votou a favor dos plans extraordinarios. Unha cousa é votar en contra do uso que fan vostedes dos recursos e outra cousa é votar en contra dos proxectos, cousa que este partido non fixo en ningún momento.
a mesma patinada que meteu agora vostede, adiantándose o voto do Partido Socialista que se abstuvo no punto anterior. Entón, claro, se é un poquinho máis prudente, é o que lle vimos a decir realmente cando fai esas declaracións, porque falta vostede a verdade constantemente e, cando se adianta, mete a pata. Nos non votamos en contra dos proxectos extraordinarios, nos votamos a favor. Antes de proceder á votación e por aclarar, que ao mellor fai un mes, o contido do pleno era modificación de crédito para dotar de crédito, valga a redundancia. Non, era a modificación. Despois, outro punto eran as bases. As bases, vostedes si votaron a favor. Pero xa me explicarán como se poden sacar unhas bases se non hai un crédito necesario para o que se necesitaba un voto favorable. A estabilidade política que hai aquí dunha maioría pois é o que o permite. Unha votación que non vai a pensar que se voto en contra había que ver a intensidade con que levantaban a man os diputados e diputadas socialistas. Algúns ainda non sabemos cal foi o seu sentido de voto. Dito isto, vamos ao punto número 4, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 2 do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por 14 votos. Ora sucédense 4 puntos que son aprobacións de proxectos técnicos que pasamos directamente á votación, se ustedes saben. O punto número 5 é a aprobación do proxecto técnico de actuación renovación de equipamentos no campo do fútbol do Concello de Crecente, presentado polo Concello de Crecente ao beiro do programa PON 2030. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 6, aprobación do proxecto técnico de actuación, rehabilitación e mellora enerxética da antiga Casa Consistorial de Portas, presentado polo Concello de Portas ao beiro do programa PON 2030. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Sétimo punto, aprobación do proxecto técnico de actuación, rexeneración ambiental e adecuación do antigo camping Pedra Rubia para a área recreativa pública Mougás, presentado polo Concello de Oia o abeiro do Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra, e a modificación do acordo do Pleno número 3.837 da concesión de subvención. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Punto número 8, aprobación do proxecto técnico de actuación, humanización e mellora peonil da Rúa das Dúas Igrexas en Forcarei, presentada polo Concello de Forcarei ao abeiro do Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto número 9, aprobación inicial do proxecto construtivo, mellora da seguranza viaria senda peonil EP 0601 Porto Santo Campelo, PO 308, donde o PK 2 máis 410 ata o PK 3 510, Concello de Poio. Exposición pública do proxecto e do expediente de expropiación, declaración de utilidade pública da obra, declaración de urxente ocupación e motivación da urxencia. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Neste punto explicamos que o proxecto de mellora da seguranza viaria e senda peonil na EP Porto Santo Campelo, dende o punto kilométrico 2, 410 ata o punto kilométrico 3, 510, desenvólvese na súa integridade no Concello de Poio. O proxecto establece a mellora das condicións de seguridade e mobilidade para os peóns mediante a construcción dunha senda peonil de formigón coloreado de 2,50 metros de ancho na marxe dereita da estrada e a implantación dunha zona de convivencia onde non é posible acadar o ancho mínimo de 2,50 metros. Ademais, contempla a execución de muros de sostemento da estrada, a creación de prazas de estacionamento, a mellora do sistema de drenaxe de augas pluviais, a renovación da iluminación pública e a reposición de aqueles servicios afectados pola execución das obras. O orzamento das obras proxectadas ascende a 1.829.667 euros, con 52 céntimos.
Os prezos xustos polas expropiacións necesarias estímanse en 72.409 euros con 97 céntimos. De acordo co convenio asinado, o Concello de Poio financia o importe total dos prezos xustos polos bens e dereitos afectados e proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente o proxecto constructivo de mellora da seguranza viaria e a senda peonil no Concello de Poio cun orzamento de 1.829.667,52 céntimos e 72.409 euros con 97 céntimos en concepto de expropiacións. Expoñer ao público o proxecto constructivo por medio de anuncio no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica da Diputación para os efectos de reclamacións polo prazo de 20 días hábiles. Aprobar a relación de bens e dereitos afectados pola expropiación e a tramitación do procedemento de expropiación e expoñer ao público a relación de bens e dereitos afectados pola expropiación por medio de anuncio no Boletín Oficial da Provincia, na sede electrónica da Diputación e nun dos diarios de maior circulación na provincia e no tabuleiro de dictos do propio Concello. Rematei a explicación. Moitas gracias. Ten a palabra, por parte do Grupo Socialista, deputado Gregorio Agis. Sí, gracias, presidente. Bueno, isto ven é un proxecto parcial, é dunha parte dun proxecto máis amplio que estaba previsto entre a Praza da Granxa e a Seara. Queríamos saber cando se teñen previsto acometer a segunda fase. Estamos realmente satisfeitos e vamos a votar a favor de que se aprobe esta segunda fase, porque dividiron o proxecto en dúas, e nos gustaría saber se teñen pensado ou algunha previsión para facer o resto da vía que estaba prevista entre este quilómetro, o 2410 e a Praza da Granxa. Gracias. Ten turno de intervención don Jorge Cubera. Moi ben, a intervención fai unha pregunta, pero quero explicar un pouco máis polo miúdo o recorrido deste proxecto que contou cun grande traballo por parte dos técnicos da Diputación, das diputadas provinciais de infraestructuras, no seu momento Isabel Couselo e agora Belén Cachafeiro, e do Goberno Municipal de Ángel Moldes. Este proxecto, que foi presentado despois de que os veciños rexeitaran o que estaba plantexado por parte do anterior Goberno provincial, a veciñanza de Campelo, que foi feito nunha reunión e nunha explicación que contou con unanimidade da opinión dos veciños, modifica o anterior porque os propios veciños e a veciñanza estimou que se reducían demasiado o número de prazas de aparcamento, que había un exceso na afección ás parcelas privadas e que o desvío alternativo era polo camiño dos Mouchos e do Eirado, nos dous casos con menos de 2 metros de ancho e sin capacidade de ampliación, porque todos os que pudemos recorrer este vial sabemos que hai casas ao pé do camiño. Que foi o que se fixo por parte dos gobernos do Partido Popular no Concello e na Diputación? Toda a transparencia. Amosar o proxecto que o PSOE tiña, sin dar información aos veciños, porque sabían que se espertaría seguramente un gran malestar na veciñanza, e ofrecer diálogo. Ademais da reunión de conxunto que os gobernos da Diputación e do propio Concello lideraron en Campelo para escoitar e recoller as aportacións veciñais, tamén se instalou unha oficina permanente durante 3 días con técnicos da Diputación que escoitaron, explicaron e recolleron de xeito individualizado as aportacións de cada veciño. Isto non se suele facer, pero fíxose con este proxecto para intentar acadar o máximo consenso veciñal posible. E, polo tanto, chegouse a un acordo coa veciñanza para dividir o proxecto en dúas fases. A primeira será dende a PO 308, dende a Avenida de San Xoán, ata a Escola de Música. Realizáronse, ademais, labores de mantemento da estrada no tramo que se vai actuar en segundo lugar. Mentres se van realizar as obras da primeira fase, buscaránse solucións reais para desviar o tráfico por un vial alternativo que reúna as condicións de mobilidade e seguridade necesarias. Neste caso, hai que dicir que o Concello de Poio cumpriu a súa parte do compromiso con seriedade, entregando xa nesta Diputación a súa aportación do 20% a cargo dun préstamo que, se mal non recordo, señora Gis, vostede rexeitou co voto en contra no pleno do Concello.
Espero que hoxe o teñan máis claro. E os veciños de Poio, e particularmente de Campelo, van poder disfrutar dunhas beirarrúas grazas á transparencia, compromiso e traballo dos dous gobernos do Partido Popular instalados no Concello de Poio e na propia Diputación. Máis nada, presidente. Creo que respondín ao que preguntou o señor diputado. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don Gregorio Agís. O argumentario falaz que se trae escrito o señor Cubela, di que respondeu, non dou ningún plazo, por lo tanto non respondeu, que é exactamente a pregunta que eu lle fixen, fai un relato que nada ten que ver coa realidade, plantexa un vial alternativo que se inventa vostede, evidentemente o Camiño dos Mouchos non é un vial alternativo, eso saca vostede da manga, ou é o que lle contaron, di que se lle ocultou o proxecto, bueno, como vostede sabe, ou debería saber, os proxectos teñen diferentes fases de tramitación e a fase de exposición pública é unha fase posterior á aprobación do proxecto, unha fase posterior á redacción do proxecto, perdón, e, polo tanto, bueno, o que di vostede é absolutamente falaz. E o voto deste concelleiro no Concello de Poio foi favorable, polo tanto, non faga demagoxia. Outra cousa diferente, a mesma utilización, están cortados pola mesma tixeira, vostede que o presidente, que unha cousa moi diferente a modificación de crédito que fan, coas chambonadas económicas que fan, e meter no mesmo expediente este vial ou os plans extras, os plans de infraestructuras deportivas, con outras cacicadas, non podemos votar a favor, e por eso o poñen no mesmo expediente precisamente para que votemos en contra. Votar en contra de unha modificación de crédito inasumible non é votar en contra dun proxecto, vale? O voto ao proxecto é favorable, polo tanto, sean un poquinho serios, é bastante lamentable que un diputado provincial veña con este discurso de copia e pega do que lle contan, sin contrastar absolutamente nada de o que di, ni nada que teña que ver coa realidade. Non se modificou, non se fixo outro proxecto, como vostede di. A raíz das alegacións se recollen as melloras ou as modificacións que consideran oportunas. Unha cousa é modificar o proxecto despois do período de alegacións e outra cousa é o que vostede está dicindo. Por lo tanto, lle pedimos un poquinho máis de seriedade, un poquinho máis de rigor e un poquinho menos de demagoxia e de inventos en función do que lle contan para gestión interna do Partido Popular. En fin, vámonos a deixar aí. Gracias. Remata o turno de intervención don Jorge Cubela. Eu veño preparado aos plenos, tócame realizar a función de voceiro e, evidentemente, cando está nunha corporación, nunha asamblea ou nun parlamento, non é isto unha asamblea, nin un parlamento, unha corporación, cada un lle dedica o tempo que máis convén, que lle interesa ou que intenta para facer ben o seu traballo. Eu veño cos expedientes preparados e por iso veño con todos os puntos preparados. E podelle doer, señora Agís, que vostede formara parte dun goberno da Diputación ao mesmo tempo que era concelleiro de Infraestructuras no seu concello e que os veciños rexeitaran o proxecto do Partido Socialista por unanimidade. É certo porque os veciños o que aprobaron foi o proxecto que plantexou o Partido Popular nunha asamblea como esta, cun amplio consenso e cunha amplia maioría. É un novo proxecto, non ten nada que ver o que se participou por parte dos seus gobernos e aquí está, isto está entregado por parte do Departamento de Infraestructuras, co cronograma de feitos, onde se entrega o proxecto redactado o novo o 25 de febreiro de 2025. No 2025 xa levamos 2 anos gobernando e, polo tanto, está perfectamente identificado o espacio-tempo co noso goberno. E, polo tanto, eu creo que é moi fácil facer as cousas ben, con transparencia, diálogo e consenso, que foi o que fixo o alcalde de Poio, Ángel Moldes, e as diputadas de Infraestructuras da Diputación. Participar do diálogo, participar do consenso, escoitar as opinións veciñais e plantexar todo iso nun único proxecto construtivo que é hoxe o que aprobamos, conxuntamente cos bens afectados para a expropiación. E, polo tanto, vostede pode entender que pode votar en contra dunha modificación de crédito como hoxe ou no seu concello e votar en contra da contratación dun préstamo para financiar o 20% dunha gran actuación no seu pobo e votar a favor despois do proxecto. Non. A coherencia en política e na vida é moi importante. E o problema é que o PSOE non é que o PSOE non saiba administrar, é que administra como se o diñeiro fora infinito. E claro, para vostedes, mentres paguen os demais, pois non hai ningún problema. Pero
ben é certo que este proxecto vai a sair gracias aos gobernos do Partido Popular na Diputación e no Concello de Poio. Procedemos á votación do punto número 9, que é a aprobación inicial do proxecto construtivo Mellora da Seguranza Viaria Senda Peonil na P0601 Porto Santo Campelo, PO 308, dende o PK 2410 ata o PK 3510, no Concello de Poio. Exposición pública do proxecto e do expediente de expropiación, declaración de utilidade pública da obra, declaración de urxente ocupación e motivación da urxencia. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 10, que é a aprobación do primeiro Plan Estratégico de Xuventude da Diputación de Pontevedra. Ten a palabra voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi ben, neste punto, aproveitando ademais a miña responsabilidade como diputado de Xuventude, quero felicitar o magnífico traballo feito polos traballadores e traballadoras do servicio que, conxuntamente con o equipo de goberno, impulsamos este plan estratégico. O primeiro plan estratégico de Xuventude que pon en marcha a Diputación de Pontevedra. Un documento que representa moito máis que un simple plan de acción. É un compromiso firme e efectivo co futuro da nosa provincia e coa súa mocidade. Falamos dun plan que sitúa as mozas e os mozos no centro das políticas públicas, que entende que sen a súa participación, sen o seu talento e sen o seu entusiasmo non hai futuro posible nin progreso real, nin social, nin económico, nin cultural. Este plan está aliñado cos marcos europeos, estatais e autonómicos, pero sobre todo está enraizado na realidade da provincia de Pontevedra. Elaborouse a partir dun proceso participativo, escoitando directamente á mocidade, aos concellos e aos seus técnicos e aos servizos da propia Diputación. Non é, polo tanto, un documento feito dende un despacho, sino froito do diálogo e da cooperación. As conclusións son claras. A mocidade enfróntase a retos importantes: a inserción laboral, o despoboamento das zonas rurais ou o benestar emocional. E este plan responde con 6 grandes eixes de actuación que buscan ofrecer ferramentas reais para a emancipación, a participación e o desenvolvemento integral da mocidade pontevedresa. A Diputación asume aquí un papel clave, o de coordinar, apoiar e acompañar aos concellos para garantir que en todo o territorio existan as mesmas oportunidades, porque a igualdade de oportunidades non debe depender do lugar onde unha persoa viva, senón do compromiso colectivo co futuro da provincia. En definitiva, este plan é unha aposta pola esperanza, pola confianza na nosa xente nova e pola construción dun territorio máis xusto, sostible e cheo de oportunidades. A mocidade non é o futuro, é o presente, e debemos estar á súa altura. E hoxe podemos dicir con orgullo que a Diputación de Pontevedra é unha administración referente en políticas xuvenís. Apostamos pola formación e o emprego a través de programas de prácticas, obradoiros e bolsas. Impulsamos espazos de participación xuvenil. Estamos a incorporar a perspectiva da mocidade en todas as políticas provinciais. Ademais, asumimos un papel activo de coordinación cos concellos, especialmente cos máis pequenos, para garantir que vivan onde vivan, as mozas e os mozos teñan as mesmas oportunidades. Iso é facer provincia, iso é facer igualdade real. En definitiva, este plan é unha mostra máis de que a Diputación cumpre cos compromisos adquiridos. Faino coa mirada posta no futuro. A mocidade é o presente do noso territorio e nós estamos a responder coa responsabilidade, a sensibilidade e a visión que merece. Ademais de reforzar programas xa consolidados como os campamentos da lanzada ou os premios provinciais á xuventude, lanzamos os primeiros plans máis xuventude, que é a primeira liña de subvencións dirixida a asociacións xuvenís e grupos informais. 100.000 euros no 2024. 120.000 euros no 2025 e responderemos con outros 120.000 euros no 2026. O teu espazo xuvenil, cunha dotación de 100.000 euros, para a mellora dos espacios xuvenís nos concellos. Os programas Vive o Rural, 30.000 euros no 2024, 60.000 euros no 2025 e volvemos a facer un novo esforzo no 2026 con 80.000 euros. Explora Manzaneda, preto de 30.000 euros no 2025. En Plan Ben, unha das novas iniciativas do servicio, un programa dirixido aos centros educativos, aos IES, dos concellos de reto demográfico que contará no curso 25-26 cun orzamento de 42.500 euros. E o programa Xuventude Activa, no que se ofertan 102 obradoiros dirixidos á mocidade empadroada nos concellos de menos de 20.000 habitantes, cun orzamento de 100.000 euros para o ano 2026.
Este programa está dirixido aos concellos e poderán participar na formación da mocidade de idades comprendidas entre os 16 e os 35 anos. Os concellos elixirán as temáticas, polo tanto, con total autonomía e dentro das súas posibilidades e recursos. Programas como Pontevedra Literaria, traballando de xeito coordinado co Servicio de Cultura, para intentar poñer en valor aos novos creadores, as novas inspiracións e aos novos lectores. Exposicións de todas as obras de fotografía dos premios á xuventude, as publicacións dos textos Xuventude en Palabras, dos traballos gañadores entre o 2017 e o 2024 de narrativa e poesía, ou as exposicións de banda deseñada cos traballos gañadores entre o ano 21 e 24, como vimos de facer no hall da entrada do Pazo Provincial. Programas de xornadas formativas para o persoal e os técnicos das OMIs, unha demanda que se nos fixo e se nos trasladou no primeiro momento que tivemos contacto. Unha constante de traballo, diálogo e, sobre todo, de resolución. Gracias, presidente. Grazas. Ten a palabra. Procedemos á votación. Votos a favor da aprobación do primeiro Plan Estratégico de Xuventude da Diputación de Pontevedra. Abstencións. Queda aprobado por un total de 23 votos. Punto número 11. Proposición da Presidencia sobre nomeamento de representantes da Diputación en órganos colexiados. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por maioría de 14 votos. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa ás propostas de modificación das cotizacións sociais dos traballadores autónomos por parte do Goberno de España para o ano 2026. Ten a palabra don Jorge Cubela. O Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións do Goberno de España vén de facer unha proposta para incrementar de xeito brutal as cotizacións sociais dos traballadores autónomos de cara ao ano 2026. Consistente en subas de entre o 4 e o 35%, que suporían entre 17 e 206 euros mensuais máis para estes pequenos empresarios. Dita medida xerou tan absoluto rexeitamento por parte dos 3,5 millóns de persoas traballadoras por conta propia que hai en España que expresaron o seu malestar por esta nova suba de carácter fiscal a través das súas asociacións e representantes. Así, a Federación Nacional de Asociacións de Traballadores Autónomos, a ATA, calificouna de desproporcionada e de medida de asfixia para o sector, semellando buscar a súa desaparición e rematar co emprendemento en España. Por iso, dende o Partido Popular, concordamos plenamente con esta postura e creemos que o Goberno do Estado debería apostar por incrementar a protección social dos autónomos e crear as condicións que favorezan o seu traballo e pervivencia no canto de recurrir a eles para aumentar a recadación e os ingresos do Estado, co propósito de tapar o recurrente despilfarro que hai dende a principal administración do Estado. Esta proposta inicial tamén atopou a oposición de colectivos da nosa provincia de Pontevedra, que se manifestaron como a AGE ou a EMPE, entre moitos outros, posto que suporía un sablazo que afectaría a supervivencia dos 68.075 traballadores autónomos do noso territorio provincial. Pero o Goberno de España non atendeu as demandas dos autónomos e seguiu co seu plan para recadar 6.000 millóns de euros anuais máis, ata que tivo que desistir nestes días, tras comprobar que non tiña os apoios parlamentarios para sacar adiante esta medida no Congreso dos Diputados, nunha mostra da súa soidade e illamento. En todo caso, e lonxe de renderse, os representantes estatais do PSOE, e nomeadamente a ministra Elma Saiz, ven de facer unha nova proposta consistente na conxelación das cotizacións sociais para os autónomos, con ingresos inferiores aos 1.166 euros mensuais e subas de entre o 1% e o 2,5% para os que se sitúan nos demais tramos e rendas. Novamente, dende o Partido Popular Provincial, queremos expresar o noso rexeitamento a esta nova proposta, que, aínda que suavizada, só busca seguir exprimindo económicamente aos traballadores por conta propia, no marco dun inferno fiscal no que os socialistas están sumindo a España, e principalmente aos traballadores e aos pequenos empresarios. De feito, non entendemos como se lle poden subir as cotizacións sociais aos autónomos situados no tramo de ingresos inmediatamente superior aos 1.166 euros mensuais, xa que moito deles cobran unha contía inferior ao salario mínimo interprofesional. Por iso, agardamos que esta nova proposta,
que tamén entendemos lesiva para os intereses dos autónomos, tampouco conte cos apoios suficientes dos demais grupos parlamentarios. E o futuro das cotizacións sociais pase por unha mesa de diálogo cos representantes dos traballadores autónomos e tamén pola aceptación e posta en marcha do Plan Integral para Autónomos proposto polo Partido Popular. Dende o PP provincial lamentamos que o Goberno de España, que compre lembrar que mantén, aínda que agochada por falta de apoios, a súa intención de subir as cotizacións dos autónomos de ata un 35%, faga que cada día sexa máis difícil traballar en condicións non precarias e de dignidade. E así, igual que a maioría de españois, que creemos que chegou o momento de aplicar baixadas de impostos despois das máis de 100 subas fiscais aprobadas polo Goberno de Pedro Sánchez. Por todo isto, o Grupo Provincial do Partido Popular na Diputación defende e presenta os seguintes acordos. Solicitar ao Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións que paralice toda a proposta de suba das cotizacións sociais dos traballadores autónomos para o ano 2026 e abra unha mesa de diálogo cos representantes deste sector económico. Solicitar ao Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións que poña en marcha as medidas recollidas no Plan Integral de Autónomos proposto polo Partido Popular e amosar o apoio da Diputación de Pontevedra aos máis de 68.000 traballadores por conta propia que hai na nosa provincia e as asociacións que os representan e que defenden os seus intereses nas súas acaídas demandas para conseguir unha fiscalidade xusta e un maior nivel de protección e prestacións por parte do Goberno de España. Remate, presidente. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. Bueno, estamos outra vez ca dinámica de traer aquí asuntos que se teñen que sustanciar no Congreso dos Diputados ou no Senado, pero bueno. Unha cuestión previa. O discurso do Partido Popular sobre os impostos é machacón, pero contradí radical e absolutamente a súa práctica. Podemos ir por concellos ou podemos ir mesmo no Estado. A maior suba de impostos que hubo nunca na historia fixo o goberno de Mariano Rajoy. Sin discusión. Moitísimo máis ampla que ningunha outra que se fixera nunca, despois de presentarse dicindo que iba a baixar os impostos. Ben, esa é a crúa realidade é que, francamente, siguen, o sea, non teñen problema. Cando están no goberno, pegan as subidas maiores que se fixeron nunca, pero despois siguen co mesmo discurso de baixar os impostos. Neste caso, pois o Ministerio meteu a pata, obviamente, sin discusión, está clarísimo, de feito, o retirou. Pero, entonces, nós temos o cuestionamento que se conocido, fíxose público no seu momento. Entonces, se ustedes queren, que me parece que non queren, tal como relataron a moción, que lle votemos a favor, pois nos retiran o punto 2, porque, hombre, solicitar ao Ministerio que aplique as medidas recollidas no Plan Integral de Autónomos proposto polo Partido Popular. Ni máis ni menos, manda narices. Ustedes na oposición propoñen plans ou que sexa que supoño que levarán baixadas e cando cheguen ao goberno vanlle a subir, como fixeron sempre, sempre. Fan algunha simbólica, din, non, vamos a baixar 1%, 0,1 aquí e despois suben o 7, ou 15 ou 20 no outro lado. Fixeron sempre. Por lo tanto, non nos pida que votemos a favor desto. Ahora, solicitar ao Ministerio que paralice toda a proposta, bueno, xa paralizou, non? Meteu a pata, agora que a corrixa como ben entendo, desde logo vai contar ca nosa oposición frontal, iso pode estar seguro. E depois, o amosar apoio da Diputación, que é o 3. Bueno, se están de acordo en retirar o 2, pois consideraríamos votar a favor, a pesar da demagoxia que utilizan ustedes sempre con eso, e, pois, caso contrario, vamos votar en contra. Moitas grazas. Ten a palabra Ana Laura Iglesias, voceira do Grupo Socialista. Moitas grazas, moi bo día a todas e a todos outra vez.
De verdad que a ridícula estrategia do Goberno da Deputación de Pontevedra de traer ao pleno asuntos de política nacional que nada teñen que ver coas competencias da Deputación volve hoxe a tocar teito. Novo récord de desviar a atención, pero hoxe, ademais, novo ridículo, porque aparte o voceiro do Partido Popular, o señor Cubera, leva todo o pleno dicindo e sacando peito de que el trae e se prepara moitísimo os asuntos. Claro, non se debeu de preparar moito cando presentan esta moción o día seguinte a que o Ministerio de Inclusión e Seguridade Social, escoitando as peticións dos autónomos e das autónomas, rectificase a proposta inicial que fixo polo que aqueles autónomos e autónomas con menos facturación terán as súas cuotas conseladas e aqueles que máis factura terán unha suba de, ollo, entre 3 euros e 14 euros. Esa é a suba que propón o Ministerio de Seguridade Social. Unha nova proposta coa que, por certo, están de acordo todas as partes, tanto as asociacións de autónomos e autónomas como o Goberno, o que pon a máis de manifesto, a máis do seu ridículo, máis espantoso. E por iso, en aras de que poidan vostedes manter un poquinho a dignidade, coido que o que deberían facer é retirar esta moción da orde do día que presentan vostedes fora de tempo, fora de plazo, cando, como lles digo, un día antes de que vostedes presentasen esta moción para debatir aquí neste pleno, o Ministerio de Seguridade Social xa fixo unha nova proposta. Debe ser que, como o señor Feijóo anda tan despistado e tan débil, necesita o apoio da Deputación de Pontevedra, ou igual o señor López ten aspiracións cara a política nacional, quen sabe, por iso traen vostedes unha e outra vez este tipo de mocións a este pleno. Pero o que é máis grave é esta estrategia súa de desviar a atención diante da falta de proxectos ilusionantes para esta provincia, algo que resulta bastante bochornoso. Non sabemos moi ben que se pretende con este debate periférico e totalmente innecesario, cando teñen vostedes día sí e día tamén veciñas e veciños aquí nestas portas da Deputación demandándolles atencións e proxectos como as melloras da seguridade viaria que tamén traemos este grupo provincial unha moción ao respecto, porque a nós si nos preocupa a seguridade das veciñas e veciños da Deputación da provincia de Pontevedra e vostedes pola contra non lles fan ni caso. O único que fan traer a este pleno mocións fotocopiadas que lle mandan dende Génova, porque vostedes non ven persoas, vostedes o que fan é ver votos. E xa non sabemos cal vai ser a seguinte ocorrencia do Goberno da Deputación de Pontevedra, se o seguinte que vai a ser é traer unha moción para apoiar, pois non sei eu, que lle den o Nobel da Paz a Donald Trump. E a verdade que os animamos encarecidamente a que o fagan e así pois que den vostedes de unha vez ou o presidente ese salto a, como decía, política xa non nacional, senón internacional que tanto parece que anhelan. E así, pois, como digo, presentan esta moción que chega bastante tarde porque, como xa relatei, pois o Ministerio de Inclusión e Seguridade Social xa modificou esta proposta. Parece que a debilidade do señor Feijóo é tan preocupante que se ven vostedes forzados a traer aquí, a este salón de plenos da Deputación Provincial, a máis de 500 kilómetros do Congreso dos Deputados, un finxido apoio ás ocorrencias do, vamos a chamarlle, señor dos lapsus. Este señor, que igual que acaba de facer vostede aquí, falando de despilfarros, veñen pregoando unha catástrofe económica tras outra que, para a súa desgracia, non acaba de chegar a España. Aínda que vostedes sean catastrofistas, a economía en España non para de medrar, a prima de risco está en mínimos históricos, as axencias internacionais levan camiño de certificar a AAA para a débeda española, ou que o descenso do paro estea avanzando a ritmos axigantados. E, se falamos de pensións, parece que observan con preocupación que se teñan alcanzado o listón dos 1,7 millóns de novos empregos que o pobre señor Feijóo decía no 2013
2023, non fai tanto, que serían necesarios para apuntalar o Sistema Nacional de Pensións. Escoitarlle vostedes falar de baixada de impostos é, de verdad, certamente ridículo. Moitas grazas. Ten a palabra don Jorge Cubela. Bueno, hai que dicir, e isto é así, que o Partido Socialista, ben pode ser en Madrid ou noutras institucións onde goberna, é capaz de estar en contra de algo un martes, a favor un mércores, e de botar as culpas ao PP o venres na Diputación de Pontevedra. O certo disto é que cando a veces mellor actúa o goberno de Pedro Sánchez é cando rectifica, pero que nós non nos fiamos, porque isto xa non lo sabemos os alcaldes cando intentaron incautar os remanentes, os aforros líquidos de tesourería aos municipios de España, coa connivencia do presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, naquel momento alcalde de Vigo, Abel Caballero. Miren, sabe que o que opinan os autónomos? 3 de cada 4 autónomos afirman que os seus gastos aumentaron o pasado ano o 40%, que veu reducida a facturación e que o 45% declarase afectado pola morosidade, aínda que o goberno de Pedro Sánchez pretenda subirlle as cuotas. Puderon rectificar por claudicación política, que é a definición das decisións erradas e que, polo tanto, non contan coa maioría social, nin dos afectados, nin dos grupos parlamentarios, menos mal que a isto o Bloque votaba en contra, que senón seguirían asfixiando aos autónomos, porque vostedes pensan que os cartos son infinitos e ben o demostran cando gobernas. E, por tanto, aínda que puderamos plantexar ou pensar que isto vai quedar así, non nos fiamos ni un ápice e ni un pelo. E, polo tanto, nin vamos a modificar a moción, vamos a defender e apoiar as persoas traballadoras por cuenta propia e defender que nestes momentos onde a presión fiscal é altísima, vostedes deixen de entender que a xusticia social é xusticia fiscal, porque cada vez que toman unha decisión, quen a pagan son os cidadáns. Máis nada, presidente. Moitas grazas. Non habendo máis intervención. Señor Mosquera, pensei que cando fixo mención aquí iba a falar de impostos, tanto de concellos como a nivel de Estado, só lo fixo mención aos do PP, pensei que iba a falar do Mancomunidade do Morrazo, gobernada por 3 alcaldesas do Bloque Nacionalista Galega. Sometemos a votación o punto número 12. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Gracias, señor presidente. Xa pensei que non me iba a dar turno de réplica, Non o vi, verdad? non o vi. Tampouco me sorprendería, porque últimamente a deriva que teñen vostedes. Claro, o último que escoitaba do señor Cubela era falar de xustiza fiscal. Claro, escoitarlle ao Partido Popular falar de xustiza fiscal cando foi o partido de goberno que máis subiu os impostos en España, que subiron, por certo, todos. Non lles quedou un imposto que subir, ningún, subironos todos, incluído, por certo, o IBE. Tamén o subiu o Partido Popular. Pero, bueno, e despois escoitámolos tamén agora o presidente, que claro, últimamente, hoxe non ten o día, é presidente, a verdad. Falaba agora da Mancomunidade do Morrazo. Podería tamén falar cos autónomos e cas autónomas do Concello de Pollo, o que o alcalde acaba de subirlles o recibo da auga un 800%. Tamén, se queremos, tamén podemos falar das políticas de fiscais do Partido Popular, onde vostedes gobernan, que, como lle digo, acaban de subirlle as autónomas e as autónomos de Pollo o recibo da auga un 800%. Aí non lles vexo a vostedes que defendan tanto os autónomos e as autónomas. Como digo, a reforma da lei do ano 2023, que aprobou a cotización dos autónomos e autónomas a Seguridade Social en función dos ingresos, obriga a revisar as cotizacións cada 3 anos. E nese momento é no que estamos agora. E como digo, como levo repetindo toda esta moción, o Ministerio de Inclusión e Seguridade Social ten nestes momentos unha proposta que vai na dirección que lle pediron
as asociacións e as autónomas e os autónomos deste país, de congelar as cotizacións que menos facturan e de incrementar mínimamente, volvo a repetir, entre 3 e 14 euros os que máis facturan. E esa é a liña que ao noso suízo e de toda a sociedade debe de seguirse. Porque cos autónomos e cas autónomas, como con outros moitos asuntos, o Partido Popular fai moita demagoxia. E hai que empezar a distinguir dunha vez entre autónomos e autónomas que levantan a persiana todos os días e eses outros autónomos que son empresarios en toda regra, con moitos empregados e que facturan cantidades importantes. Xente a que lle vai moi ben e, por tanto, nos alegramos moitísimo, pero que, polo tanto, ten que cotizar máis o sistema. Un sistema que é de todas e de todos. E, dende logo, poñer un listón como pretende facer o Partido Popular de ata 85.000 euros de ingresos para as cotizacións, non é apostar polos autónomos que levantan a persiana. Este goberno introduciu prestacións sociais novas para os autónomos e as autónomas, e así vai a seguir. Diso esquécense sempre vostedes. Moi ben, ten peche de intervención desta primeira moción Jorge Cubela. Bueno, é certo que di o Partido Socialista que en momentos moi concretos e excepcionais, despois do paso dun tal José Luis Rodríguez Zapatero polo Goberno do Estado, que queremos recordar que reduciu para toda a vida nese momento un 5% os sueldos aos empregados públicos, que conxelou as pensións e moitas máis cousas, as medidas que adotou o Partido Popular cando chegou ao Goberno no ano 11, nun momento de posible rescate e profunda crise económica, foron temporais e cunhas políticas responsables que permitiron recuperar emprego, recuperar o crecemento e baixar os impostos despois, como se fixeron en todos os tramos do IRPF e eliminando o pago do mesmo nas rentas por debaixo dos 15.000 euros. Polo tanto, vostedes o que están a facer no ano 2025 é subir os impostos incluso cando vostedes din que a economía medra, pero non o fan por necesidade. O Partido Socialista o fai sempre por ideoloxía. E, polo tanto, nun momento no que hai récord de recaudación nas arcas do Estado, vostedes, unha vez máis, volven a asfixiar as familias, as clases medias, e intentando hoxe, como cunha varita máxica, intentar colapsar o precio do aceite. Evidentemente, políticas tan nefastas que levan sempre aos gobernos e aos estados ao colapso. O problema desto é que vostedes están colapsados como goberno e como partido. Ao mellor ainda non o saben, porque están informados de que onte o goberno rectificou posiblemente a medida da subida da que falábamos nesta moción, pero é que a Audiencia Nacional acaballe de pedir ao Tribunal Supremo que investigue as cuentas dos pagos en metálico do Partido Socialista. Prepárense para a financiación ilegal do Partido Socialista con Pedro Sánchez como secretario xeral e secretarios de organización de Ábalos e Cerdán. Máis nada, presidente. Procedemos á votación do punto número 12, moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa ás propostas de modificación das cotizacións sociais dos traballadores autónomos por parte do Goberno de España para o ano 2026. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada por maioría de 14 votos. Seguinte punto de orde do día, número 13, moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa ao proxecto da variante oeste de Caldas de Reis e acceso do porto de Vilagarcía á AP9. Ten a palabra o voceiro Jorge Cubela. O Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible decidiu impulsar este verán o proxecto da variante oeste de Caldas de Reis e acceso do porto de Vilagarcía á AP9, en torno ás estradas nacionais 640 e 550, tras moitos anos nos que tivo sumida esta actuación no esquecemento e no abandono. Pero a reactivación desta infraestructura, moi necesaria para a vila de Caldas de Reis e o seu desenvolvemento e para a comarca do Umia, estáse a cometer a través dun estudo informativo con 6 propostas de trazado que foron decididas unilateralmente polo Ministerio ou pola empresa redactora sen falar cos veciños e cos concellos afectados.
Precisamente os veciños, xunto co Partido Popular de Caldas de Reis e de Portas, amosaron a súa oposición e rexeitamento a estes percorridos polo seu forte e negativo impacto sobre este territorio. Así, tanto a proposta máis puntuada como os demais trazados recollidos neste estudo informativo fenden os territorios de Caldas de Reis e de Portas, con especial gravidade nos núcleos rurais que atravesan, que provocarían o derrubo de vivendas e importantes afeccións a empresas, estradas de outras administracións, entre outras cuestións. Durante estas últimas semanas, o Concello de Portas, gobernado polo Partido Popular e o Partido Popular de Caldas de Reis, co apoio da agrupación provincial, puxéronse a carón dos veciños na organización de mobilizacións, a redacción de alegacións e a adopción de acordos contrarios a este proxecto. Pola contra, dende o noso partido, estimamos que o Partido Socialista, tanto dende o Ministerio como dende as administracións galegas nas que ten competencias, está tratando de sacar adiante esta variante oeste de Caldas cunha actitude totalmente escurantista. Motivo polo cal abriuse a facer a fase de exposición pública para o mes de agosto, con nula publicidade, tanto dos responsables estatais como do propio Concello de Caldas de Reis. De feito, todos os cargos socialistas sosteñen que o trazado máis puntuado do estudo informativo ten as súas eivas, pero é o menos malo e con menos afeccións de todos os posibles, o que deixa ben as claras a súa intención de levar adiante, malia os graves problemas que causaría nos municipios de Caldas e de Portas. E fronte a esta actitude dos socialistas, compre destacar o traballo realizado polo PP en Caldas e en Portas, apoiando a creación de plataformas veciñais como as de Santa María, Arcos, Saiar, Godos, Bemil e Portas, participando nas mobilizacións, apoiando e asesorando os veciños para a redacción de alegacións ou impulsando plenos extraordinarios para amosar o rexeitamento da zona a este proxecto. Para o Partido Popular Provincial, este traballo dos compañeiros da comarca do Umia contrasta coa actitude do Partido Socialista neses concellos, xa que os socialistas prepararon unha alegación que era unha absoluta rendición ante o estudo informativo e manteñen unha equidistancia calculada para tentar quedar ben ante a veciñanza, malia que a súa intención é a de construir esta infraestrutura, aínda que é moi lesiva para o territorio destes concellos. De feito, dende o Partido Popular non entendemos como o Ministerio de Transportes e o Goberno de España se limitaron a revogar a urxencia e ampliar o prazo de exposición pública ata o 5 de novembro, solicitado isto exclusivamente polo Partido Popular da zona. Para frear o enorme malestar dos veciños, en vez de atender as peticións impulsadas polo noso partido e aprobadas por unanimidade nos respectivos plenos que pasan pola anulación inmediata do actual estudio informativo e o encargo urxente dun novo proxecto que recolla trazados cunha menor afección e impacto sobre estes dous termos municipais. Así é como sosteñen os nosos compañeiros de Caldas de Reis e Portas, mentres que o PSOE, tanto como partido como dende as institucións implicadas nesta actuación, está facendo ver que apoia as demandas veciñais nun movimento de exclusivo cálculo electoral, pero en realidade está tratando de minimizar a presión e o descontento social, sen conseguilo ata a data. Dende o Partido Popular Provincial, queremos que unha iniciativa contra a que se presentaron 3.000 alegacións na súa primeira fase de exposición pública e sen contar as que se poidan formular nesta segunda, que o Goberno de España abriu simplemente para tratar de quedar ben, se esperta un unánime rexeitamento dos veciños polo derrubo de vivendas, afeccións a empresas e negocios e moitos outros problemas nos territorios de Caldas de Reis e de Portas. Por iso, solicitamos que ten que ser anulada de inmediato e comezar de novo con outro estudo informativo no que se exclúa o acceso ao Porto de Vilagarcía. O Partido Popular, que está a liderar as accións contra este proxecto e cuso traballo de apoio aos veciños deu como froito a ampliación do prazo de presentación de reclamacións, xa presentou iniciativas no mesmo sentido no Congreso, no Senado e nos propios concellos, recabando o apoio de distintas institucións para tratar de frear este proxecto. Gracias, presidente. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor presidente. Esa práctica que ten vostede de meter cuñas cando un non pode contestar elegante non é para nada, porque que
se suben no Morrazo, resulta que en Sanxenxo non subiron, non? Pero son ustedes os que prometen baixar e despois suben, os outros non prometemos, co cal non se nos pode, non estamos no mesmo saco. Pero vayamos ao caso. Ben, toda na exposición, que foi ler máis ou menos a moción, bueno, pues resulta que o BNG non fixo nada. Bueno, non aparece. Usted sabe, si é tal, sabe perfectamente que si se fixo é bastante. Por lo tanto, vamos, trouxeron ustedes a moción, non creo que sea o foro, pero trouxeronla, pois xa está, non? Vamoslle votar a favor. Cunha advertencia. Non se vai facer a variante de Caldas nos próximos 20 anos. Pode estar seguro. Goberne quen goberne Madrid. Xa pasaron 20 anos do anterior estudio informativo e demais. Vai pasar como en Redondela. Cantos estudios informativos hubo en Redondela? Alguén se acorda? 3, 4, propuxo un, propuxo non valía, ao cabo de 5 anos propuxo outro, non valía, ao cabo de propuxo outro, ao final sigue o funil de Redondela e ainda non se fixo. Ben, por que? É fácil de explicar ou moi difícil. Quer dizer, Caldas necesita unha variante, pero necesita unha de un tamaño e dunha capacidade, e non para as medras, non para facer unha... Está pasando coa circunvalación de Pontevedra que, tal como está tarzando nestes momentos, pois tería sentido dentro, chegado 40 anos, ou quen sabe cando, non? Mire, se necesita en estes momentos pois un calzado de 37, comprar un de 50, pois non vale, non vale. Cas infraestructuras pasa igual. Queremos facer infraestructuras terriblemente exixentes e moi potentes, pero igual non é necesario e igual o dano que fan non xustifica a actuación. Esa é a realidade pois, en Caldas, en Portas, en Vilagarcía, ou en Pontevedra, ou en Redondela, ou en Vigo. Ben, o que se está propoñendo, pois un pouco disparatado, por ese problema que estou dicindo, porque se quere facer unha estrutura, unhas vías absolutamente non sobredimensionadas e que realmente tal. Despois empezamos a buscar solucións. Claro, que se libere a P9, ala. O sea, non sei que pode resolver a circunvalación de Caldas, suprimir, que estamos de acordo en que se suprime a peaxe, pero vamos, non sei que demonio pode. Empezamos a buscar alternativas e como sacou un humorista en Pontevedra, cando foi a circunvalación de Pontevedra, poñía na que están todos de acordo. Salía de Pontevedra, pasaba por Ciudad Real e volvía a Pontevedra. O sea, ninguén a quería vai levando para lá, claro, estamos de coña. Non, porque aquilo parecía unha coña, e de feito rematou pois cunha traza que proposta no seu momento polo Partido Popular e ora o Partido Popular está en contra. Bueno, pois xa empujarán a Pastor. Ben, son este tipo de situacións extremadamente complicadas e, mentres tanto, os que teñen os negocios ou viven no centro de Caldas, pois aguantando un tráfico absolutamente insoportable, non? Que debía estar prohibido. O sea, iso ninguén se atreve a dizer, mire, usted non pode vivir, ou se quitan as vivendas ali ou se quita o tráfico. Porque ali no tramo de Caldas, entre 640 e despois a continuación de 640, iso arde o eixo, aguantar iso. Pero, mentras tanto, estamos dando voltas e demais. Pero, repito, tal como está plantexado, non é bastante disparatado e, bueno, de feito, o BNG ali, pois, recolleu alegacións, opuxose e demais, e vamos a votar a favor da moción. Ten uns términos excesivamente contundentes, pero, bueno, o que se trata aquí é un posicionamento, non os términos exactos. Non os términos exactos, que iso xa pasará polo filtro do Ministerio, e xa digo, cal vai ser o pronóstico. O sea, non vai ter Caldas circunvalación, nada, non sei se en 20, pero logo en 15 non o vai ter seguro, segurísimo. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Socialista, Gregorio Agís. Gracias, presidente. Bueno, aquí cada un arrima a sardiña para sacar ventaxa. Bueno, estamos acostumados a isto. Temos que saber o que é un estudo informativo. Un estudo informativo é un documento que analiza técnicamente a posibilidade e establece varias opcións. É o que omiten vostedes. Xa dan por feito que en fin,
sorprendente o eficaces que son e o colaboradores cos veciños e o cuanto consultan os proxectos e someten a tutela do veciño cando están na oposición, pero cando teñen que demostrar no goberno como que maltratan os veciños, non? Hoxe temos aquí un claro exemplo da deixadez e da falta de diálogo precisamente desta institución. En fin, o Grupo Socialista vai aproveitar esta moción tan partidista para facer propostas e para un debate positivo, porque temos, despois de ler esta propaganda do Partido Popular e que cabe aquí a falar de seriedade sobre un proxecto que é tan necesario na súa execución como tamén de reformulación sobre algunhas cousas das que se plantean nese estudo informativo. O primeiro que queremos facer aquí é poñer en valor o traballo serio que fixo o alcalde de Caldas de Reis, Jacobo Pérez, pero tamén o de Portas, que nos acompaña aquí, Ricardo Martínez. Non somos sectarios, porque as institucións teñen que levantar a voz e teñen que manifestarse, pero logo vemos que os partidos, claro, ali está constituído unha plataforma e queren sacar ventaxa política e queren facer demagoxia que é o que nos teñen acostumbrados. Son dous alcaldes de distinto signo, un socialista e outro conservador, que fixeron propostas para que se resolva o problema real sen causar afeccións innecesarias ao territorio. A necesidade real e obxectiva é a conexión da Nacional 550 e a Nacional 640 para sacar os coches do centro urbano de Caldas de Reis. Esa conexión deberá ser trazada doutro xeito, que non rompa unha parroquia pola metade. Estamos de acordo? É unha coincidencia xeral de que a intención deste estudo de solucionar tamén o acceso ao Porto de Vilagarcía é que isto é o que xera o impacto en Godos e Caldas de Reis. Polo tanto, isto habrá que sacalo e deixalo fora. E tamén en todo o Concello de Portas, é dicir, unha vez que se resolva iso, o Concello de Portas queda tamén subsanado o problema das afeccións. Polo tanto, a opinión dos alcaldes coa que coincidimos é que a variante oeste de Caldas debe solucionar esa conexión entre as dúas estradas nacionais e os tráficos asociados ao porto de Vilagarcía debe canalizarse cara a outra estrada e resolver así o problema. Esta moción, polo tanto, non aporta nada, só aporta ruído político, oportunismo e cortopracismo. Os alcaldes de Caldas e Portas están facendo o que hai que facer, preparando alegacións a un documento que é o que hai que facer, que serán analizadas como se deben analizar. Ambos os dous tiveron interlocución cordial co seu delegado de goberno, con Abel Osada, e tomouse nota e transmitiuse ao Ministerio, a Demarcación de Carreteras, ao delegado do goberno, polo tanto, aqueles que teñen que adoptar as medidas necesarias. Así que diálogo, cooperación, lealtade institucional é o camiño, un camiño moi distinto ao que sinala esta moción, que parece redactada por alguén que descoñece o terreo e que quere, como decía o señor Mosquera, paralizar o proxecto durante 20-25 anos. Canto era? E como o texto que nos traen ao pleno é tan partidista, tamén resulta oportuno analizar o papel da oposición nos respectivos concellos para entender o porqué desta moción. En Caldas, con alcalde socialista, temos a un PP, a un BNG xogando ao politiqueo de taberna e tratando de xerar alarmas innecesarias sobre un proxecto construtivo que aínda non existe. Estamos nunha fase de estudo informativo, que é o comenzo dun novo camiño. En Portas, con alcalde popular, temos en cambio un grupo socialista responsable que prefire colaborar nas solucións, estar do lado do alcalde en lugar de xograr crispación artificial e problemas onde non os hai. Ben a diferencia. A realidade obxectiva é que a variante oeste de Caldas é unha necesidade. E tamén existe un consenso social para executala á altura de Tibo, ata as proximidades do polígono de Veigas, de Almorzar. Isto constitúe a fase de alegacións e así foi eficazmente transmitido polos alcaldes ao subdelegado do goberno, polo tanto ao delegado do goberno, polo tanto ao Ministerio, polo tanto a demarcación de estradas. O que está a facer os alcaldes de Portas e de Caldas é o correcto, unha colaboración para resolver unha cuestión técnica. O que están facendo vostedes aquí é un teatrillo, é unha opereta. Primeira intervención. Grazas. Ten a palabra don Jorge Cubela.
Non sei se é correcto en democracia calificar de teatrillo as propostas políticas que gusten ou non, que vostedes tamén nos teñen acostumados a que cando un debate neste pleno non lles gusta marchar, calificalas de teatrillo. Non sei se que consideran que un teatrillo as que presentan vostedes hoxe ao pleno. Presentan dúas mocións. Se que iso tamén poden considerar que é facer ruido político. O que estamos aquí dentro do Partido Popular é poñéndonos de cara, apoiando, respetando os veciños. Non sei se a súa intervención respetaba moito aos veciños, e, sobre todo, con coñecemento de como traballa o Ministerio de Fomento cando un pobo ou dous povos non aceptan unha das propostas que impoñen nas súas estradas. O Ministerio non é a Diputación e a Xunta, indistintamente de cando gobernan. O Ministerio é unha entidade política que non escoita, que a veces tira para diante sin tratar de ir ao terreno e dende Madrid e dende os despachos e as oficinas non se poden facer os proxectos. Miren, Caldas necesita unha variante oeste para sacar o tráfico do centro da vila. En ningún caso vinculado ao porto de Vilagarcía. Esa será outra cuestión. Señor Mosquera, dámoslle as gracias ao BNG por apoiar esta proposta, esta moción, pero se vostedes que en Madrid sustentan co seu voto ao Goberno do Estado saben que a variante de Caldas non se vai facer nos próximos 20 ou 25 anos, reflexionen sobre se soster o Goberno socialista de Pedro Sánchez é bo para Galicia e para este tipo de infraestructuras. E o Partido Socialista, pois benvidos sexan. Evidentemente, vostedes para defender a actuación do alcalde socialista de Caldas falan ben do que está facendo o alcalde do Partido Popular de Portas. Esa é a estrategia. Miren, estivo moi obstinada a saída ou a fuxida para diante do alcalde de Caldas, que nun pleno dixo que este proxecto era do anterior alcalde, que el non sabía nada. Entón, miren, vostedes aquí teñen unhas antecedentes e por iso traemos esta moción, porque o Ministerio, rexido por dirixentes do Partido Socialista, non tuvo en conta a votación e a proposta que se aprobou por unanimidade da Corporación Municipal no ano 2008. Casi fai 20 anos que vimos falando disto, señor Mosquera. Súmelle outros 20 e vimos a estar en 40. Polo tanto, mentres, en concellos como Caldas de Reis e nas institucións de Estado goberna o Partido Socialista, nin se vai atender aos veciños, nin se vai escoitar que estamos en contra de todas as opcións, das 6, pois que rachan as parroquias polas que se propón a alternativa. E, polo tanto, esperemos que vostedes, se teñen algún tipo de influencia, pois poidan mellorar a situación que tanto está a preocupar as empresas e as veciñas e aos veciños e as corporacións de Portas e de Caldas de Reis. Máis nada, presidente. Moitas grazas. Ten turno de palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor presidente. Viñame á cabeza aquel dito que conozo desde pequeno, que era que máis sabe el diablo por viejo que por diablo. Entonces, pois, telas visto de todos os colores, pois chega a esa conclusión. Mire, a circunvalación de Pontevedra arrancou no ano 99. Estuvo no goberno ustedes desde aquela, creo que, non digo o PP, uns cuantos anos. Non se fixo. Non se fixo. Vale. Uns cuantos anos. Por lo menos os 5 primeiros e despois desde o 2011 hasta o 2017. O sea que non é un problema da realidade que hai. En estas cousas, como xa temos visto e analizado situacións, antes falei da Redondela, pero pode falarlle de outras, non? Porque hai unha necesidade, en vez de satisfacer a necesidade ca infraestructura mínima que faga o mínimo dano, non, pois facémolo por medras. Non se sabe que hai alguén no Ministerio que decide, no ano 2000 fora o señor Álvarez Cascos, que decide que o Ministerio non fai máis que autovías pechadas con non sei que, con V110 ou 120, o sea, un trazado durísimo, non, con os pendientes máis que, claro, que se leva, que fai un dano tremendo, non? Repito, que dice, a Redondela de vivir do final dos 80, a primeira vez. Ainda hoxe está sin facer. A circunvalación de Pontevedra, vendo ano 99, 2000,
está sin facer, un cacho feito, e outras por aí dese tipo, igual. Que sucede? Mira, non é un problema do PP ou do PSOE, de verdad, que goberna en Madrid ou que sexa. É un problema que o Ministerio ten en riba da mesa probablemente entre 1.000 e 1.500 proxectos en todo o Estado. E claro, se algún lle empeza a dicir isto non vale, isto deixa de valer, pois queda aí pa futuro estudio, e xa está. Mismo de Caldas leva 20 anos parado, leva 20 anos. Que é unha coacción? Sí. O Ministerio de Fomento, o Ministerio ahora de Infraestructuras e demais, usa a coacción, como fixo a Xunta en outros casos, que é coller e dicir ou queres isto ou nada. Na práctica é así. Por desgracia, é así. Pasounos ca variante de Elba. Pactado ca Xunta, que se fixera un trazado, rompeu o pacto, meteu unha vía durísima, e claro, a oposición que tuvemos co propio Concello dicirlle que non. Claro, en da boeca aquí, bueno, parece que se reconduce. Esa é a situación, pero no Ministerio, aquel monstro de Madrid, ali no novo Ministerio. Bueno, que, vamos, eso teñen, vamos, esa é a situación. O que non digo, que vamos a votar a favor, o sea, que busquen outra solución. Ora, na práctica, vai a significar eso, pero non é por esta variante, por calquera outra, vai a representar eso. Ora, que fagan as cousas ben, porque senón temos que votar a favor, para lo que. Grazas. Ten turno de palabra deputado socialista Gregorio Agis. Perdón, gracias, presidente. Teatrillo é sacar ventaxa de algo no que os ciudadanos e os alcaldes están de acordo, que está alineado. Fala vostede de 2008, que hai un acordo plenario. Fíxese vostede como ignorou a necesidade desta conexión a Caldas ao Partido Popular durante tantos anos. Ten que ser o Partido Socialista o que veña a dar resposta como sempre. Como sempre. Vostedes non moven un dedo. É necesario, estamos todos de acordo, que é necesario facer esa conexión entre a Nacional 550 e a Nacional 640, sin perxudicar o núcleo de poboación, que é algo que hai que resolver, e deixando o trazado de acceso ao Porto de Vilagarcía fora para non condicionar máis e perxudicar precisamente o trazado. Estamos todos de acordo, voulle facer unha proposta. Parece ser, o di o señor Mosquera, con bo criterio, que anular, logo non se vai a facer en 25 anos, 20 anos, non sei canto dixo. Bueno, polo tanto, o que hai que facer, precisamente, como estamos de acordo na solución, é modificar o estudo informativo. Non anulalo, como di vostede, porque anulalo é condenar esta solución, que o que vostedes propoñen, anulalo. Lle propoñemos modificar o punto primeiro, onde di solicitar ao Ministerio de Transportes a inmediata anulación do actual estudo informativo por a modificación do estudo informativo. Porque a obra é necesaria, a conexión é necesaria, estamos todos de acordo en que é necesaria e a súa moción é absolutamente un sinsentido cando di no mesmo párrafo que é necesaria e no seguinte di que é necesaria a anulación. Se é necesaria, habrá que modificala para que se axuste as necesidades de Caldas, pero non anulala. Polo tanto, lle votamos a favor a moción si alteramos eso, o de anular o estudio informativo. Un estudio informativo que tuvo un plazo amplo para presentar alegacións, que se ampliou, donde a colaboración é absoluta, donde os alcaldes están de acordo, donde a plataforma ten clara cal é o criterio. O que non o ten claro é o Partido Popular, que ven aquí cunha moción para sacar ventaxa. Como creo que é importante a unanimidade, como creo que é importante que estemos todos de acordo, sustituímos anular o estudio informativo por modificalo, para axustalo precisamente a isto que parece que todos estamos de acordo. Estamos de acordo hasta que sea necesario sacar partido político unha vez máis, que entón o Partido Popular se desmarcará como fai sempre. Pero creo que é importante que esta moción se aprobe por consenso, por lo tanto entendo, polas súas palabras, polo que dixo das necesidades que ten Caldas e Portas, que parece ser que estamos de acordo na solución, polo tanto lle pedimos non anular esta obra, non anular o estudo informativo, senón avanzar e modificar este estudo informativo para que o proxecto se axuste estritamente ás necesidades e o que apoia o alcalde de Caldas de Reis e o alcalde de Portas aquí presente. Gracias. Moi ben, ten a palabra por parte do Grupo
Popular, don Jorge Cubela. Nos queremos deixar claro que o Concello de Portas e o Partido Popular de Caldas de Reis vai en contra desta orden de estudio. Porque a orden de estudio e ambas cousas son o mesmo e non cabe a modificación. Pero nós temos que escoitar tamén as partes que están hoxe aquí, que é o Grupo Municipal do Partido Popular e o propio alcalde de Portas, que é diputado provincial, e nos transmiten que aceptemos a emenda do Partido Socialista como mostra e como demostración de que nós vamos en serio, sin estigmas, sin remordimientos e sin agachar a cabeza. Por lo tanto, imos aceptar a proposta para que se aprobe por unanimidade e quero pôr en valor a xenerosidade do Partido Popular Provincial de Caldas de Reis e do Concello de Portas. Procedemos á votación desta moción número 13, que é moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa ao proxecto da variante oeste de Caldas de Reis e acceso do Porto de Vilagarcía á AP9. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Moción, punto número 14, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación a inmediata licitación e execución das obras de mellora da seguridade viaria na EP 2702 en Pazos de Borbén, tramo 1, e a redacción do proxecto de mellora do resto da vía. Ten a palabra, por parte do Grupo Socialista, don Gregorio Agís. Perdón, teño... Bueno, traemos aquí a moción para solicitar... ¿Dónde lo tengo? Bueno, a idea é... Aquí está, perdón. Disculpade, que había perdido os papeles, nunca mellor dito. A seguridade viaria dos veciños e veciñas de Pazo de Borbén foi significativamente ignorada. Hoxe denunciamos perante este pleno que a estrada provincial, a EP 2702, entre Amoedo e os Valos, se converteu na vergoñenta evidencia da doble obstrución política exercida polo Partido Popular en detrimento dos intereses dos veciños e veciñas no entorno desa estrada en Pazos. É preciso lembrar a orixe desta prolongada situación, a mellora desta estrada vital para a comarca, estivo bloqueada durante anos pola falta de disponibilidade dos terreos. Esta parálisis non foi técnica, senón política, xa que o alcalde anterior do Partido Popular en Pazos de Borbén se negou reiteradamente e de maneira pública a facilitar as cesións das parcelas necesarias. Ante esta inacción, a presión veciñal obrigou ao rexedor popular a aceptar que a Diputación asumira as expropiacións. Só así se puido superar o bloqueo político e avanzar cara a execución desta obra que é fundamental. O anterior Goberno Provincial Socialista deixou o expediente prácticamente listo para a súa fase final, garantindo a viabilidade e respondendo por fin a un clamor veciñal. O actual Goberno do Partido Popular herdou, en xullo do 23, un proxecto desbloqueado e avanzado. A súa obriga ante unha estrada con historial de siniestralidade e perigo moi importante. A obrigación era actuar con celeridade. Non obstante, en lugar de acelerar o proceso de expropiación e aprobación definitiva do proxecto, o Goberno do Partido Popular optou por unha dilación incomprensible. Mesmo se chegaron a tramitar ante o Concello de Pazos de Borbén terreos que pertencen ao Concello de Redondela, algo inadmisible que contribúe á paralización da tramitación administrativa. Despois de máis de 2 anos de mandato expediente que xa superara o principal escollo, que era negativas expropiacións, foi ralentizado de maneira deliberada. O mellor exemplo desta desidia é a convocatoria das actas de ocupación para setembro do 25, case un ano despois da asinatura dos convenios. Esta demora non se xustifica pola complexidade administrativa. Esta demora non se xustifica senón polo bloqueo político. Unha decisión que prolonga o risco dos veciños. A mensaxe que o PP transmite á veciñanza de Pazos é clara. A inseguridade non é unha prioridade. Os cidadáns son reféns da ineficacia do Partido Popular ou, peor aínda, dunha vinganza política do partido que primeiro bloqueou a obra
dentro do Concello e agora a bloquea dentro da Diputación. Trátase dunha estrada moi perigosa, cun ancho de vía insuficiente, onde se mestura o transporte escolar co paso dos camións de gran tonelaxe, xa que o único acceso ao polígono de Amoedo, no que se atopan empresas cun elevado volume logístico. Rexístranse numerosas saídas de vía pola combinación do tráfico pesado, o escaso ancho da calzada e convivencia coa circulación peonil da veciñanza. Pedimos que se aceleren os trámites, que se saque dunha vez a licitación esta obra tan necesaria. E pedimos tamén que se inicie as seguintes fases da mesma estrada, que teñen os mesmos riscos, que están no mesmo estado, é unha zona máis habitada, co cual o risco de accidente se multiplica. Polo tanto, tendo en conta os plazos que manexan, tendo en conta a lentitude nos procesos, pedimos que se inicie xa a redacción do proxecto da segunda fase e que, por favor, dunha vez por todas, se poña esa obra, se lle dé inicio, se licite e se inicien os traballos. Moitas gracias. Ten a palabra don Jorge Cubela. Sí, gracias, presidente. Benvidos as veciñas e os veciños de Pazos que están entre o público. A miña compañeira deputada de Infraestructuras vai a repartirlles un cronograma de como partiu este expediente, de como foise suscitando e de como está e en que punto nos atopamos para que todos o poidamos ter claro e saber quenes fixeron as cousas e quenes non. Miren, señora Gis, vostedes están insistentes con este tema, pero que o Grupo Socialista non ten nada que requerir nin instar a este Goberno con respecto á estrada provincial entre Amoedo e Os Valos, no Concello de Pazos de Borbén. E voulle dicir por qué, e isto non é rebatible. Porque o Goberno que desbloqueou un proxecto que levaba anos metido no caixón foi o de Luís López. O único co que podemos estar de acordo coa moción do Partido Socialista é coa primeira frase, que a seguridade viaria dos veciños e veciñas de Pazos de Borbén foi sistemáticamente ignorada. Vostedes gobernaron nesta casa 8 anos, elaboraron 8 orzamentos xerais da Diputación, firmaron decenas de convenios con concellos para poder facer as obras ou plantexar proxectos. Minten porque o Goberno que asinou o convenio para a execución do proxecto foi o de Luís López, non o de Carmela Silva, porque o Goberno que está a poñer en marcha as obras é o de Luís López, non o de Carmela Silva, e o que inaugurará as obras xunto cos veciños é o de Luís López e non o de Carmela Silva. Dicíalles que tiveron 8 anos vostedes para facelo realidade, pero non moveron ni un papel. Menos de 4 farémolo posible. En menos de 3, antes destas Navidades, a obra estará en licitación. Mentras tanto, poden seguir buscando confabulacións, que este non é o goberno do sectarismo. Este sí que non é o goberno do sectarismo nin da parálise. Este é o goberno que máis está a investir en seguridade. Para mostra un botón os máis de 11 millóns de euros aprobados neste pleno para seguir mellorando as estradas provinciais. Pero por respeto á veciñanza de Pazos de Borbén, que levan anhelando esta actuación moitísimos anos, voulle explicar detalladamente toda a cronoloxía que lle estamos a dar a todos os veciños para que todo o mundo entenda que en democracia e na administración hai uns trámites e prazos administrativos que hai que cumprir de xeito escrupuloso por moito que queiramos ou non nos guste e, polo tanto, vouno a detallar. Cando entramos no goberno no ano 23, atopámonos nos caixóns proxectos que levaban 8 anos totalmente paralizados. Un deles era o desta estrada de Pazos de Borbén, entre outros moitos como a de Vilanova de Arousa que vimos de aprobar no pasado pleno. Sacamos ese proxecto do caixón e en cuestión de meses, como se pode comprobar neste cronograma, en setembro tiñamos o proxecto actualizado e redactado. No mes de abril remitimos ao Concello o convenio para a súa asinatura. Podo enseñar a comunicación. Saben canto tardou o Concello de Pazos de Borbén en asinar o convenio? 191 días dende que se lle notificou. Dende o 24 de abril ata o 31 de outubro dese ano, previa carta do presidente alertando ao alcalde
do risco de perder os fondos asignados para a execución da obra e a anualidade. Saben canto soen tardar outros alcaldes para asinar este tipo de convenios? Non máis de 3 semanas. Asinado o convenio 31 de outubro do ano 24, saben que é así, aínda quedaba conseguir a disponibilidade dos terreos, que as conseguimos en setembro do ano 25. Algo que tanto neste convenio como en todos os que se firman co resto de concellos asina a Diputación, poñendo os terreos necesarios a disposición o Concello, de quen é competencia única e exclusiva. E hai unha semana, o presidente Luís López, na Xunta de Goberno celebrada en venres, anunciou a posta en marcha da contratación do proxecto. Sí, a espera faise moi longa, pero neste tempo o goberno de Luís López e do Partido Popular na Diputación non parou. Pasamos da nada ao todo, dun problema escondido nun caixón a sacar o contrato para a mellora da estrada. Así que, compañeiros do Grupo Socialista, insisto, non teñen nada que insistir, nin instar, nin requerir. O goberno do presidente Luís López vai investir preto d'1 millón de euros para executar un proxecto que vostedes non moveron ni un papel. E será o goberno de Luís López quen vai resolver un problema que leva anos afectando a veciñanza de Pazos de Borbén e que vostedes non quixeron arranxar. Os feitos e a cronoloxía é esta, que é a que teñen os veciños hoxe nas súas mans. Grazas, presidente. Moitas gracias. Ten a palabra deputado Gregorio Agís. Señor Cubela, di vostede que non é o goberno do sectarismo e reparten un panfleto e non lle dan a oposición. Igual non queren que o leamos para non collelo nas patacas. Afortunadamente aquí están os veciños, está o alcalde. Por certo, este alcalde acabaron culpando a él de que non se fixera o traballo que ten que facer a Diputación. Curiosísimo tamén. Pero, mire, afortunadamente os veciños coñecen precisamente cal é o proceso, porque levan pelexando moito tempo para que isto se desenvolva. E máis, veñen aquí sistemáticamente e reciben en moitas ocasións malas palabras que contradice moito ese discurso que ten vostede de diálogo, de colaboración. Vostedes son moi competentes na oposición. Na oposición son uns fenómenos ata que teñen que demostralo, non? Porque falan de baixar impostos, de subir pensións e tal, pero cando gobernan fan exactamente o contrario. Mira, di vostede que a culpa é dos anteriores, non? Mira, os anteriores estuveron pelexando contra o alcalde do Partido Popular para que fixeran as cesións, que se negou públicamente, o votou nun pleno que estaba en contra, negou absolutamente xestionar as cesións, pagar a aportación que todos os concellos pagan, incluído o seu, como non pode ser de outra forma, porque está así regulado, pero que ademais se negou a que a propia Diputación tramitara as expropiacións. Público e notorio, Pazos rexeita expropiar os terreos para ampliar a estrada de Amoedo aos Valos. 4 de 2 do 21, despois de mandarlle centos de cartas desde aquí, despois de ter centos de reunións cos veciños, despois de intentar que este proxecto saíra, pero de sair por unha cuestión xa de un mínimo de dignidade, porque é tremendamente perigoso. É moi delicado ser deputado de infraestructuras nesta casa e ter unha estrada nesas condicións tan lamentables que mañán pode haber un percance, é dicir, unha cuestión xa de conciencia, non? E vemos que o Partido Popular se lo toma a la ligera e cree coas súas mentiras habituais, co seu discurso falaz, con cambiar a realidade, con intentar convencernos do que non é, porque aquí os veciños saben perfectamente a cronoloxía, non ya ten que escribir vostede, señor Cubela, porque é sangrante, porque o Partido Popular paralizou este proxecto desde o Concello, co anterior alcalde, e o paraliza agora o Partido Popular desde a Diputación. É lamentable, porque vostedes, desde que chegaron, colleron moitos proxectos, bueno, moitos non, porque non fan moitos, pero algún proxecto que iniciaron vostedes e xa está en execución. Este que xa o tiñan, ainda siguen dando voltas. Polo tanto, pedimos que se execute dunha vez este proxecto tan necesario. E ao mesmo tempo pedimos, pero non o pedimos nós, o piden os veciños, o pide a cidadanía de Pazos, o piden os propios votantes do PP en Pazos, o pide todo o mundo. E inicen xa a redacción da seguinte fase, por favor, porque a este ritmo vamos a ter que facelo con inteligencia artificial, porque van a un ritmo, 'que é realmente lamentable. Moitas gracias.
Ten a palabra don Jorge Cubela. Vostede calificou antes a moción do Partido Popular e isto é un debate entre vostede e eu. De teatrillo e outras palabras, adxetivacións que non vou a volver a poñer aquí encima da mesa. Teatrillo que vostede está poñendo aquí neste debate. Miren, o 21 de outubro deste mes, é o que aparece aquí na parte dereita, iníciase o expediente de contratación despois dunha densa tramitación administrativa por parte de ambas entidades, a Diputación e o Concello. Miren, se o Concello, e isto é oficial, son documentos escritos, non invento eu, nin o digo de outra forma. Se o Concello de Pazos de Borbén e o seu goberno municipal entregaran en menos desos 6 meses que tardou o que tiña que entregar, que eran os terrenos, a firma do convenio, estaríamos hoxe xa executando as obras. Estamos falando que iniciamos o proceso de contratación despois de firmar o convenio dos informes técnicos e da expropiación, que antes do Nadal estará en licitación a obra. Vostede que foi diputado de Infraestructuras e sabe perfectamente como é de complexo a tramitación dun gran proxecto como este, os pasos previos que require, como os informes de intervención, a retención de crédito, a aprobación do proxecto, como se fixo en pleno no 28 de marzo do ano 25, a acta de replanteo previo, que se fixo o día 30, é dicir, onte, estamos xa a espera nada máis que dos informes de Secretaría de Intervención aos pliegos para lanzar a contratación na Xunta de Goberno. Vostede ten aquí diante, e non o cito nin por alusións, ao secretario da Diputación. Que estará pensando o secretario da Diputación coa súa intervención, cando vostede estivo 4 anos sendo o responsable da área de obras, de vías e de infraestructuras desta casa, e que sabe perfectamente como é o procedimento. Vostedes traen aquí esta moción nada máis que para lavar a cara, porque é o goberno de Luís López, este goberno, o que está facendo todo e movendo os papéis dun día para outro para sacar esta obra adiante. Poden ver na cronoloxía, e isto é oficial, poden pedir o expediente, que quen tardou nestos momentos en entregar o convenio firmado foi o Concello de Pazos. 6 meses. E vostede mo fai recordar e lembralo. Eu non quería facelo, porque estamos a punto de lanzar a contratación. Pero os feitos son estos. Imos a licitar unha actuación por un importe d'1 millón de euros, imos a comezar a resolver unha das demandas históricas dos veciños que vai mellorar esta estrada, a súa seguridade, a das súas casas e a das súas familias, baixo un goberno do Partido Popular na Diputación. Se o Partido Popular no Concello antes o fixo mal, xa pagou os pratos rotos, pero que agora o actual goberno é o primeiro que tarda máis de 6 meses en entregar un convenio firmado. Hai alcaldes do Partido Socialista que en 2 semanas entregan os documentos necesarios para firmar o convenio. Mais nada. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra deputado Gregorio Agís. Eu creo que un diputado provincial debe ser máis prudente na relación cos concellos, porque estamos para servir os concellos e para estar ao servizo dos alcaldes. Esa é a nosa obrigación. Debería ser máis prudente como diputado provincial e non facer política barata un diputado do goberno e tratar así a unha corporación. Me parece grave. En calquer caso, para vostede é moi grave que un procedimento nun concello pequeno tarde algún mes, pero que un alcalde durante anos se negue a facer unha obra, eso lle parece maravilloso. É razonable. Vostede fala de diálogo, vostedes non tuveron ningún diálogo. E se fai algo, se fai precisamente pola presión veciñal. O anterior alcalde do Partido Popular dixo o 3 de febreiro do 27 que xa entregara as cesións. Isto fixo vostede, cando hubo presión, porque sabía que iba a perder as eleccións por o seu aposicionamento político con respecto á estrada. Decir que xa había mandado as cesións cando non faltaban a metade deles. Isto fixo vostede tamén, Cubela. Saben como fixo vostede. O anterior alcalde que hoxe vota en pleno o que cando era alcalde negaba. Cando se votou precisamente a aportación municipal, se somete a votación do pleno, agora o mesmo, porque é concelleiro, o vota a favor. Pero antes, ese alcalde salía públicamente dicindo que non. Eso é o seu posicionamento. Teñen unha posición cando están na oposición e outra moi diferente cando están no goberno. Moita demagoxia, a lei do embudo, é dicir, o estreito para os demais e o ancho para vostedes.
A mí me gustaría, bueno, hai que entender que para un concello como Pazos 40.000 euros é moito diñeiro, porque son concellos pequenos, pero o que lle pedimos é que deixen a demagoxia, deixen de utilizar políticamente esta estrada e fagan o que demandan os veciños. Facer un novo proxecto da fase 2 e licitar dunha vez esta obra para que comecen os traballos. E os veciños yo agradecerán. E nada máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ben, moitas grazas. Eu quero agradecer a presenza dos veciños de Pazos de Borbén porque nos dá a oportunidade tamén para, de primeira man, coñecer cuestións. Neste caso, pois un documento que efectivamente reflicte con esa actitude todos e cada un dos pasos que se van e que se están dando nesa estrada, que xa o manifestei nun día. É dicir, é difícil entender todo o proceso administrativo, é difícil entender, e pasa en Pazos de Borbén, e pasou, tivemos aquí un asunto que veu a pleno, de Poio e de outros moitos concellos desde o momento en que se anuncia a aprobación do convenio que os veciños pois teñan esa sensación de que van vir as máquinas pronto. Hai un proceso longuísimo. Se hai expropiacións, pois que lles vou a contar? E o diputado Gregorio Agís o sabe á perfección. Á perfección. Eu, como diputado que ao mellor puden chegar a ser, se lle entrego un documento, non houbo ningunha mención aos pasos. Vámonos a saltar os pasos administrativos. Non podemos, pero iso pasa na Diputación, en calquera concello de España, en calquera administración. Son algo que temos que cumplir. Ahora estamos, como se plantexou aquí, na fase final, e creo que cando falamos de prazos, en todo momento dixemos a data a que chegamos, non engañamos absolutamente a ninguén, e o que tampouco se poden emplear palabras como ralentizado de maneira deliberada, un bloqueo político, vinganza do PP. A ver, a memoria, eu entendo as cousas, unha que tampouco non é o noso estilo, se non quixéramos facer esa estrada, pois lóxicamente non faríamos o que fixemos xa e cando nos foi entregado o primeiro, a finales xa do ano 2023. Se non quixéramos, se non tiveramos vontade, é que non daríamos ningún paso. Eso creo que podemos entender todos. Houve un compromiso claro. É unha necesidade arranxar esa estrada. Por todo. Isto estamos todos de acordo. Logo, veñen esas guerrillas de guerrillas políticas que non conducen a nada e do que nós estamos completamente ao marxen. Temos claro que vamos a seguir acelerando ao máximo os prazos dentro da legalidade para que as máquinas empecen a traballar o antes posible ali en Pazos de Borbén. E, efectivamente, é dicir, aquí cando se fala de que o concello pequeno ten máis limitacións, nós temos un histórico de como se comportan os concellos desde o momento en que se manda o borrador de convenio e os plazos nos que contestan. E aquí, que antes o falaron vostede a colación de cando era a votación da modificación, que metemos aí polo medio outras cousas, ou se referiu ao seu concello, o primeiro intento de habilitación de crédito do Concello de Pazos de Borbén, se non me falla a memoria, foi na aprobación dos orzamentos. Un tacticismo donde di, mira, vou meter a aportación dos 40.000, non sei se é aquí nos orzamentos, e se vos, oposición, non me votades os orzamentos, é que estades en contra da carretera da Mué dos Valos. Eso, vale, pero eso hai que dicilo. Eso hai que dicilo, ya hai que deixalo claro. E logo iban pasando os meses, hasta que nós, desde a Diputación, tiñamos unha reserva de crédito de casi 1 millón de euros, chegaba a finales de setembro, e se non podíamos executar en Pazos, reservar o crédito,
entendan que o teríamos que facer en calquera outro concello da provincia. E aí foi cando lle enviamos unha carta ao concello dicindolle, mira, ou barre ou xo. E desde ese momento o concello colleu e andivo pa diante e tivo un pleno donde creo que hasta todos os grupos votaron a favor. Eso implicou un retraso que son 5 ou 6 meses que ora estamos pagando. Porque, ao final de contas, isto tamén vai motivar, ao mellor porque as obras se lancen bastante máis no tempo e ao mellor cando meteorolóxicamente non é o mellor. Así que, xa digo, é un tema que como equipo de goberno, como presidente, nos sentimos tremendamente orgullosos de poder empezar a arranxar esta estrada, que sempre quixemos que fose unha realidade moito máis pronto que tarde, e que entendo a incomprensión por parte dos veciños nestos procesos administrativos que moitas veces se queixan vostedes e tamén nos queixamos dos propios procesos administrativos que temos nós. Así que procedemos á votación desta moción do Grupo Provincial Socialista, o punto número 14, que é para exixir da Diputación a inmediata licitación e execución das obras de mellora de seguridade viaria na EP 2702 en Pazos de Borbén, tramo 1, e a redacción do proxecto de mellora do resto da vía. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? A ver, non, mire, non vamos votar a favor de algo que xa está facéndose. Claro, a ver. Fin. Punto número 15 da orde do día. Moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia apoiar con urxencia a Asociación Acesca e garantir o financiamento da residencia de Torneiros, un proxecto esencial para o futuro de máis de 50 persoas con diversidade funcional. Ten a palabra, por parte do Grupo Socialista, Digna Rivas. Antes de nada, creo que é unha vergoña o que acaba de suceder aquí. Os feitos son os que son, as palabras as leva ao vento, señor presidente. O que acaban de facer aquí é negar e poñerse en contra da veciñanza de Pazos de Borbén. Eso o que está claro. Por moito que quera disfrazar, estuvera 3 minutos dando un discurso vacío, sin feito ningún. Vamos a centrarnos agora, porque tamén é algo moi importante que traemos aquí o Partido Socialista unha vez máis, que creo que non teño que nomeala, pero vou a decir un pouco para que os que están e as que están os aquí que sepan o que traemos. A CESCA é unha asociación fundada no ano 1983 por pais e nais de persoas con discapacidade intelectual sen ánimo de lucro, de utilidade pública e que presta apoio a un total de 111 persoas con discapacidade intelectual, así como as súas familias e seu entorno ante a inexistencia de recursos públicos e privados no seu ámbito de actuación. A CESCA está ubicada, como sabedes, en Porriño, pero o seu ámbito de actuación é provincial, atendendo a persoas usuarias procedentes de 14 concellos: Porriño, Mos, Tui, Salceda, As Neves, Salvaterra, Mondariz, Ponteareas, Redondela, Covelo, A Cañiza, Mondariz, Maleario, Ponteareas e Vigo. E conta coa seguinte infraestructura: un centro de educación especial de 36 nenos e nenas, un centro ocupacional formado por 37 persoas maiores de 16 anos, un centro de día que dá apoio a 38 persoas, un centro especial de emprego, Lume, en este caso, que na actualidade ten 50 persoas traballando con discapacidade. No pleno ordinario do 28 de febreiro, o Grupo Provincial Socialista presentou unha moción solicitando o apoio institucional para que a asociación ACESCA pode rematar a residencia que está a construir no polígono de Torneiros.
A moción foi aprobada por unanimidade polos 3 grupos políticos da Diputación. Recollendo literalmente na acta, estamos todos sensibilizados co tema e que van a botar unha man para resolver a situación. Pero volvemos hoxe a este pleno con tristeza, pero tamén con firmeza. Porque o que traemos non é unha cuestión política, como se estaba dicindo aquí todo o rato. É unha cuestión de xusticia, de coherencia e de humanidade. En febreiro, hai 8 meses, este mesmo pleno, como acabo de decir, aprobou por unanimidade unha moción presentada polo noso grupo para apoiar a esta asociación e o seu proxecto de residencia en Torneiros. Todos os grupos estivemos de acordo, todos coincidimos en que era unha prioridade. Quedou recollido en acta, e volvo a repetila. Estamos todos e todas sensibilizados. Pois moi ben, non se fixo nada. Ningunha xestión, ningunha chega, ningunha soa media real para cumprir aquel compromiso que, volvo a repetir, adoptamos todos en este pleno. E, mentras tanto, a CESCA segue doitando, soa, coa mesma forza e co mesmo compromiso de sempre. Falamos dunha entidade que leva máis de 40 anos traballando co corazón, fundada por pais e nais que decidiron non rendirse, que quixeron construir un futuro digno para os seus fillos e fillas con discapacidade intelectual. Hoxe atenden a máis de 100 persoas usuarias de 14 concellos. Conta con un centro educativo, atención temperá, centro ocupacional, centro de día e mesmo un centro especial de emprego que dá traballo a máis de 50 persoas. E agora están a piques de facer realidade un sollo colectivo, unha residencia para 50 persoas con diversidade funcional. Así que, hoxe, unha vez máis, o Partido Socialista e este grupo municipal traemos a este pleno os seguintes acordos. Instar a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia a estudar coa máxima celeridade vías de colaboración económica coa Asociación ACESCA para garantir a finalización da residencia de persoas con diversidade intelectual en Torneiros, cuso prazo remata, en este caso, o vindeiro 30 de novembro. Hai un erro aí. Solicitar á Consellería de Política Social e Igualdade a concesión dunha prórroga no prazo de xustificación dos fondos europeos co obxectivo de seguir explorando vías de financiamento e evitar a perda dos recursos xa investidos. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra a deputada María Manuela Rodríguez Pumar. Bon día. Vaya por diante o noso maior recoñecemento ao loable labor que a iniciativa social privada, case sempre impulsada pola incansable loita das familias, fan para lle dar sostén aos cuidados, ao acompañamento, á formación, á integración social e laboral das persoas con discapacidade funcional e as persoas dependentes, non só da Asociación ACESCA, senón de moitas máis. E anunciando de antemán que o noso voto vai ser favorable a esta moción, non queremos deixar pasar o debate sen aproveitar para facer un par de reflexións. Por un lado, e tal como indica a propia moción, a Asociación ACESCA, como tantas outras, constituíuse ante a inexistencia de recursos públicos, polo que máis unha vez hai que sinalar a ausencia de investimentos en gasto social do Goberno da Xunta, ou, dende logo, a insuficiencia, do Goberno do PP na Xunta de Galicia, e solicitar a corrección dese déficit. Por outro lado, e tendo en conta que se está a solicitar unha importante achega de fondos públicos e que a moción cita entre as prestacións da Asociación o Centro Lume de Formación e Inserción Laboral, consideramos tamén que procede solicitar a Asociación un cambio radical na súa política e práctica laboral, tanto no que respecta ás propias condicións laborais, que máis dunha vez foron obxecto de denuncia con sentenzas favorables ás persoas traballadoras e con sancións ao centro empregador.
esa queríamos facer, esas dúas mencións. Por un lado, a falla de investimento por parte da Administración Pública, que debería ser quen dera soporte a todas as necesidades no ámbito da política social, sexa para a dependencia, para a diversidade funcional, ou para os cuidados, ou para calquera outra das patas que os servicios sociais teñen. E, por outro lado, pois eso, que se vai a facer un investimento por parte de fondos públicos, ou que se está a solicitar que se faga máis investimento por parte de fondos públicos para esta entidade, pois entendemos que se debe tamén solicitar desta entidade que na súa política laboral, cando fai a inserción laboral de persoas que ademais forman no propio centro, pois teña en conta o que debe cumplir en canto á normativa laboral, mas tamén ao cuidado das mellores formas con esas persoas traballadoras. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don Jorge Cubela do Partido Popular. Moi ben, pois nós, dentro do Grupo Provincial do Partido Popular, dentro do Concello de Porriño e, ademais, de as familias que representa esta asociación, a todos os seus usuarios, e queremos deixar ben clara que estamos perfectamente aliñados coa labor que fan este tipo de entidades sociais que describen o ánimo de toda a sociedade no seu conxunto, fora en algún momento, cando nas corporacións podemos entrar en debate ou estar en desacordo, porque esa é a grande maxia da democracia, poder debatir, disentir ou incluso discutir, pero respetarse como persoas. E, polo tanto, hoxe o que vamos a ver un acordo por unanimidade desta moción, porque nós, dentro do Goberno da Diputación, queremos incidir no traballo que estamos facendo nesa convocatoria, na primeira convocatoria, na única convocatoria que ata o día de hoxe un goberno de igual a cor política vai a promover e que se aprobou na anterior modificación de crédito do mes de setembro e que foi publicada como a aprobación definitiva este mércores no Boletín Oficial da provincia, cunha reserva de crédito de 600.000 euros para investimentos en entidades de iniciativa social e de benestar social, para a convocatoria de subvencións en obras de centros de iniciativa social a que tamén poderá concorrer a CESCA. Esta é a decisión dun goberno da Diputación valente, con sensibilidade e que recolle o guante deste tipo de escoitas, porque nós sí que defendemos que escoitamos, entendemos e resolvemos. E, polo tanto, manifesto o voto a favor do Partido Popular a esta moción, anunciando, ademais, que a Diputación está traballando xa nas bases para sacar unha orden de convocatoria por concurrencia competitiva e, polo tanto, que pueda ser solicitada por as entidades de acción social da provincia de Pontevedra para os seus equipamentos. Gracias, presidente. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra, por parte do Grupo Provincial Socialista, Digna Rivas. De verdad, eu non sei se escoitou ben, se entendeu ben como o que estou dicindo, o que se está dicindo en esta moción, porque, de verdad, señor Cubela, entendo que o que acaba de facer é un brindis ao sol. Sinceramente, un brindis ao sol. Sacar un papel dicindo, sí, ou en este caso, o Partido Popular, da Diputación de Pontevedra, estamos comprometidos con a CESCA, mira que vos somos, coas asociacións e con todos os colectivos de servicios sociais, en este caso da provincia de Pontevedra. Eso que acaba de decir. Pero os feitos é que esta moción, e o dicen cando falei no argumentario, se presentou hai 8 meses. Hai 8 meses. Si tiñan esa intención, que aplaudo, cuidado, como calquera veciño ou veciña, tuvieron que facelo antes, saben que non chegan. Falta un mes para que podan justificar esa subvención. E o sabe. Entón, non sei que ben que diga agora, e que quede ben, e que diga perfecto, apoiamos esta moción. Pero a min, como digo sempre, as palabras non valen, os feitos. Que sacamos hoxe de aquí cando acabemos este pleno para que as familias e todos, en este caso, a Asociación A CESCA este tranquila e que sepa que non vai a ter que estar sin dormir todos estes días porque non sabe se van a perder ese proxecto que é tan importante para esas familias? Dígame, que contestación lle damos? Dígame.
Porque non ha dito nada. E máis, eu creo que nin a preparou o señor Cubela con todo cariño e con todo respeto. Que sei que ten moito traballo e me parece correcto. Pero non é ver traer aquí un papel e decir, oye, xa justificamos, mira que vos somos, sacamos esta subvención, que sabe que isto nin saneiro, señor Cubela. A ver, como alcalde e como diputado. O sabe perfectamente. Non enganen, por favor. Eu quero un compromiso firme. Salir de aquí con un compromiso firme. Non só esa subvención que acaban de anunciar. Un compromiso firme que as familias estén tranquilas de que non van a perder esa residencia. E que dende esta Diputación se vai a facer todo posible, non só esa subvención. E ten un alcalde aquí, o alcalde de Porriño, que entendo que está pensando o mesmo que eu, verdad? Quero creer que como alcalde, como en este caso, que se debe aos seus veciños e veciñas de Porriño, estará hoxe pensando o mesmo que estou dicindo eu. Quero creelo. Entón, volvo a repetir, antes da última intervención, quero que o señor Cubela hoxe teña un compromiso non do que acaba de decir agora, señor Cubela, senón feitos, que agardo que sexa así. Ten a palabra don Jorge Cubela. Diputada Digna Rivas, con respeto e cariño, non chamas así. Me está exixindo a min, a propia Diputación, que hoxe vostede quere sair daqui con feitos. Pero vostede empezou en política antes de onte. O Grupo de Goberno, o Partido Popular, lle acaba de manifestar con xenerosidade, porque é unha moción política do Partido Socialista, que vai votar a favor da moción, é dicir, dos puntos. Que vostede me exixa a min outro tratamento no discurso. Si quere, leolle os 3 folios que traio preparados para explicar os antecedentes de que hubo unha convocatoria pública en concurrencia competitiva da Xunta de Galicia cunha dotación de 13 millóns de euros, que as contías máximas das axudas eran de 2 millóns de euros por proxecto, que se podían financiar ata o 100% chegado ese importe, que se valoraba positivamente a cofinanciación, que a Xunta concedeulle 2 millóns de euros a subvención máxima a esta asociación e que agora, por X motivos, a asociación non chega a acadar toda a financiación, que en un primeiro momento na convocatoria manifestou que sí podía dispoñer, obtivo 70 puntos na convocatoria e, polo tanto, incluindo na solicitude que cumpría todos os requisitos para concorrer a ese proxecto. Isto é unha cousa moi seria. Nin vostede nin eu, aquí neste pleno, vamos a xustificar unha subvención cun proxecto de 5.200.000 euros cando se lles acababa o prazo o 30 de outubro, por moito que fixera a Diputación, non iba a poder facer nada para iso e, polo tanto, ante este tipo de situacións, non tendo antes esta casa este tipo de axudas, porque vostedes gobernaron, eu creo que vostede foi diputada de Benestar Social, porque non é unha ex novo aquí, vostede xa estuvo en 2 etapas na Diputación, no goberno de Carmela Silva, na primeira etapa de goberno e hoxe como oposición. Vostede non pode vir aquí a darme a mí leccións de nada en este tema, porque vostede foi diputada de Benestar Social, estas entidades, estas asociacións non teñen esta necesidade hoxe, 31 de outubro do ano 2025, e foi este goberno, sin sacar e ser quen lidera esta convocatoria de axudas, quen vai sacar unha convocatoria de 600.000 euros, nin máis nin menos, para apoiar as entidades privadas, as entidades de acción social. Este tipo de axudas que imos a sacar son as que sistemáticamente o Partido Socialista, gobernando na Diputación, eliminou cando entrou a gobernar. As de Plan de Acción Comunitaria, as de Instrumentos de Cultura e as que agora, en todas as áreas de goberno, non só está a recuperar, non só está a impulsar, senón que xa está no boletín oficial da provincia de Pontevedra. Eu non son o conselleiro de Política Social, son alcalde como vostede, pero os feitos nos van a xulgar polo paso desta casa. A min, como parte e membro dun goberno provincial que sí actuou e que sí sacou bases de convocatorias para apoiar as entidades sociais, as entidades privadas, aos colectivos ou as comunidades de usuarios de aguas. E vostedes foron as que as eliminaron e as que non as promoveron. Esa é a diferencia da que vostede hoxe aquí tiña que pedir disculpas por formar parte dun goberno provincial que eliminou as axudas ao tecido asociativo, que non escoitou a ninguén e que, polo tanto, hoxe, cos cromos en riba da mesa, todos podemos dicir os feitos en riba da mesa. Moi bons días. Moitas grazas. Ten a palabra dona Digna Rivas. Vamos a ver, señor Cubela. Sinceramente,
a palabra que acaba de ter de xenerosidade, de verdad, eu a retiraría, porque non é xenerosidade, é dereito. Creo que é diferente o concepto. E logo que me veña vostede a dar a mi leccións, ninguna. Sabe por qué? Porque vostede non estaba en ese primer mandato cando recuperou o partido, en este caso o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego, esta diputación. Porque sabe por qué? Porque hubo que crear un área que se chamaba cohesión social, que vostedes agora acaban tamén de... Está desaparecida, porque eu creo que en este caso benestar social non se fai absolutamente nada. Todos os programas que se fixeron en aqueles anos do mandato de Carmela Silva, no que eu estaba diputada, sí señor, foron impresionantes. O que se facía, en este caso, cara aos concellos de menos de 20.000 habitantes e o resto da provincia, asociacións e colectivos, e se recibía a todos e se axudaba e se orientaba. Porque iso tamén é importante, señor Cubela. Non me ve o que acaba de decir aquí. É que nos xa sacamos isto que vai tarde e que non dá. Non, hai 8 meses que se levou esta moción aquí. As asociacións e os colectivos tamén temos unha responsabilidade, tanto como diputados, como alcaldes, como alcaldesas. Sabe cal é? A veces orientar e informar, e estar apoiando. Eso tamén é importante. E non se fixo. Non o diga porque non se fixo dende esta diputación. E logo lle recordo tamén que se trouxeron aquí moitísimas modificacións de crédito orzamentario. Por que non se fixo? Porque se había esa vontade, esa xenerosidade, como dice vostede, que me parece, volvo a decir, ese término pésimo, tratar ese término de xenerosidade, o tiñan fácil, moi doado. Por que non o fixo? Entón, lle digo, leccións a min, ninguna. E a este partido socialista, ninguna tamén. Porque dende que chegamos á Diputación, e que ollimos esa Diputación como estaba, hasta hubo que crear, que se trouxo aquí, un plan de xuventude, que non había nin área de xuventude, señor Cubela, que foi unha primeira diputada de xuventude. Entón, que veña a dar leccións de algo que non fixeron, ten, de verdad, pouca vergoña. Entón, volvo a repetir, hoxe agardo que ao final non me dixo nada, é dicir, en un brindis ao sol. Quero rematar co que sí estamos facendo en este caso, e vimos a darlle voz á CESCA. E a CESCA, no seu... un segundo, só quero decir o que a CESCA solicitou que se dixera, por favor. O diputado do Partido Popular excedeu en 19 segundos. Vamos proceder á votación entón desta moción do número 15, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia apoiar con urxencia a Asociación ACESCA e garantir o financiamento da residencia de Torneiros, un proxecto esencial para o futuro de máis de 50 persoas con diversidade funcional. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte punto de orde do día, moción do Grupo Provincial Bloque Nacionalista Galego relativa á reivindicación do día 25 de novembro e á necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Ten a palabra, por parte do Bloque Nacionalista Galego, para defender esta moción, María Manuela Rodríguez Pumar. Bo día de novo. Nada, esta moción presentámola agora neste pleno porque o correspondente ao mes de novembro caería xa fora ou despois do propio 25. É unha moción relativa á reivindicación desa data e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista, que é unha realidade incuestionable e que constitúe un problema de dereitos humanos e o principal problema de vida das mulleres. O dereito a ser libres e vivir sin medo nin violencia ten que estar vigente todos os días do ano e é necesario para iso que as institucións dediquen máis recursos contra a violencia machista. Unha violencia estructural, que ano tras ano mostra cifras con mulleres concretas detrás cada vez máis arrepiantes. E, ademais, constatamos que na provincia de Pontevedra os datos que dá o Ministerio do Interior revelan que hai 1.920 mulleres, 14 delas menores de idade baixo o sistema Bioxen, o que supón un incremento de un 13% case respecto do mesmo período do ano anterior. Se estas cifras resultan desalentadoras, tamén é saber que a Fiscalía
Xeral suliña que Pontevedra é a provincia máis lenta de todo o Estado en avaliar as vítimas, con atrasos de até 14 meses para emitir informes imprescindibles para fundamentar sentenzas. Ademais, esta provincia tampouco conta aínda co necesario e prometido xulgado específico de violencia sobre a muller para esta demarcación. Por outra banda, agora cúmplense 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista, que foi aprobada en 2007, lei pioneira que contemplou a violencia contra as mulleres en todas as dúas dimensións e identificouna como unha consecuencia do patriarcado, ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, protección, prevención e apoio. Desde entón, e grazas á presión da movilización feminista, de distintos colectivos, tamén de organizacións nacionalistas como o BNG, houbo melloras e puxeronse en marcha recursos importantes. Aínda así non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista na Galiza sofre a desidia dun Partido Popular ao fronte da Xunta con un desenvolvemento do marco legal pobre con recortes aplicados en servicios públicos. Aspectos recollidos nesa lei, como garantir a atención psicolóxica na atención primaria, as axudas económicas aínda hoxe son que a atención psicolóxica non se puso en práctica, as axudas económicas son aínda menores ás aprobadas hai case 2 décadas, non existe axuda periódica que inclúa as violencias de violencia sexual, non se garante a formación especializada de profesionais, o ámbito judicial sigue sendo un ámbito de enorme revitimización, falta financiamento para os CINS, no ensino público se pretende incluso impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazo de iniciativas feministas por parte de profesorado estudantado. O Goberno galego só destina a prevención, por exemplo, o 3% dos recursos e, ademais, hai un recorte de persoal e unha falta de sistema público e directo de atención ás víctimas, que, ademais, en parte, o Goberno galego descarga funcións nos concellos, sobrecargándoos ou tamén privatiza servizos. Así, os centros de acollida de violencia de víctimas son entidades municipais ou de propiedade de entidades privadas, tan só o Centro de Emerxencias para Víctimas de Violencia de Xénero é un centro propio da Xunta, e, por exemplo, no ano 2024 a Xunta privatizou os centros de crise 24 horas para atención á violencia sexual, e máis de 9 meses despois da súa posta en marcha, aínda o PP sigue ocultándonos a información sobre eles. É algo tan sensible como a atención á violencia sexual non pode estar en mans de empresas privadas, e aí vimos o feito, por exemplo, das pulseiras de control telemático no Estado, que tamén deron unha alerta importante neste sentido. Fronte a esos feitos, compre un avance de normalización das posicións, dentro dun contexto de avance de normalización das posicións negacionistas, especialmente na mocidade e acompañada por esa defensa ultraliberal do baleirado de servizos públicos, urxe unha resposta que aposte por máis recursos e máis servizos públicos. Hai que denunciar de forma clara e directa e cuestionar a violencia machista e violencia machista, e que privatizar e desmantelar os servizos públicos resta capacidade na loita pola igualdade e contra a violencia. E así vimos que, por exemplo, esta propia Deputación ten recortado os orzamentos para a igualdade desde o anterior goberno, non do Partido Popular, agora. Deixo os acordos para a seguinte intervención, porque xa non me queda tempo, e logo concluo. Gracias. Ten a palabra, por parte do Grupo Socialista, Ana Laura Iglesias. Moitas grazas. Dentro do Grupo Provincial Socialista, primeiramente, queremos comenzar deixando moi claro que compartimos o fondo da moción presentada polo BNG. A loita contra a violencia machista non admite matices nin medias tintas. É unha cuestión de xustiza, de dignidade e de dereitos humanos, e exixe compromisos reais, recursos e, sobre todo, vontade política
para protexer as víctimas e avanzar cara a unha sociedade libre de violencia contra as mulleres. Coincidimos que é imprescindible reforzar os recursos destinados ás vítimas, a súa protección, a súa recuperación e tamén a prevención. Non pode haber recortes cando o que está en xogo son vidas humanas. Pero agora ben, tamén queremos que quede claro quen estivo e quen está do lado das mulleres. Se hoxe temos un marco legal avanzado en materia de igualdade de loita contra a violencia de xénero é grazas, en primeiro lugar, a loita feminista, o movimento feminista que dende fai séculos cas súas accións pacifistas foron quen de impulsar grandes avances para as mulleres en todo o mundo e, en segundo lugar, polo compromiso férreo dos gobernos socialistas. Foi un goberno do Partido Socialista con José Luis Rodríguez Zapatero á cabeza quen aprobou no ano 2004 a Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, unha norma pioneira no mundo. Pero tamén se aprobaron baixo gobernos socialistas a Lei de Saúde Sexual e Reproductiva e de Interrupción Voluntaria do Embarazo, quen, por certo, o Partido Popular, baixo o goberno do señor Rajoy, intentou derogar. Ou tamén a Lei de Garantía Integral da Liberdade Sexual. Foi tamén o Partido Socialista o que impulsou o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, obrigando o Partido Popular a aprobalo, aínda que non a desenvolvelo, xa que non adicaron ningún só euro dos que contemplaba o Pacto do 2017. E é agora, co goberno de Pedro Sánchez, que se puso en marcha o Pacto de Estado do 2025, que amplía os seus contidos e adica 1.500 millóns de euros ao seu desenvolvemento. O mesmo goberno de Pedro Sánchez que multiplicou os fondos destinados ás comunidades autónomas e aos concellos para garantir a concienciación e a protección integral das mulleres maltratadas. Grazas a esas políticas socialistas, hoxe existen xulgados especializados, unidades de valoración forenses, redes de atención psicolóxica e social e un sistema integral de protección que, sin ser perfecto, supuso un antes e un despois na resposta institucional fronte á violencia machista. E mentres o PSOE impulsaba todas estas medidas, outros partidos que hoxe mesmo tentan negar a existencia da violencia de xénero recortaban recursos ou poñían en dúbida dereitos conquistados polas mulleres. Por iso, é tan importante non dar ningún paso atrás. E, por desgracia, esta deputación non foi unha excepción. O Partido Popular, en canto entrou por esa porta, o primeiro que fixo foi rebaixar o orzamento en igualdade, deixando ben claro que para vostedes a igualdade e a loita contra as violencias machistas non é unha prioridade. E por se non chegase con iso, tamén gobernan outras comunidades e concellos con Vox, cun partido negacionista da violencia machista que pretende borrar ese termo, silenciar as vítimas e invisibilizar unha realidade que nos doe como sociedade. Non se pode falar de compromiso coa igualdade mentre se entrega o poder a quen nega e a quen é o que é unha realidade brutal. Non se pode falar de defensa das vítimas mentre se permite que dende as institucións públicas se difundan discursos negacionistas que poñen en risco anos de avance e concienciación. O silencio e a tibieza fronte ao machismo tamén son cómplices da violencia. E é algo absolutamente inaceptable. Non se pode falar de compromiso coa igualdade mentres, como digo, se entrega o poder á ultradereita. Por iso, os e as socialistas reclamamos á Deputación de Pontevedra que aumente o orzamento en igualdade, que reforce a colaboración cos concellos e que manteña unha postura firme e inequívoca fronte a calquera intento de recortar ou desmantelar políticas públicas no eido da igualdade. A violencia machista non entende de ideoloxías, pero a resposta fronte a elas sí que revela quen está e quen non está do lado das víctimas. En este tema non hai lugar para ambigüidade. Ou se está coas mulleres ou se está co negacionismo. E nós, as e os socialistas, sabemos moi ben onde estamos, sempre do lado das mulleres. Moitas gracias. Ten a palabra por parte do Grupo do Partido Popular a vicepresidenta Luisa Sánchez. Gracias, presidente. Buenos días a todas y a todos.
En primer lugar, me gustaría dejar claro que la defensa de la igualdad real entre hombres y mujeres y la condena absoluta de la violencia que sufren las mujeres son principios máximos para este Gobierno provincial. Y queremos también dejar claro que las acciones para avanzar hacia esta igualdad plena y la erradicación de la violencia no residen en ninguna persona, en ningún despacho y mucho menos en ninguna área. Eso era más propio del Gobierno anterior, que hablaba más de lo que hacía, y aquí hacemos de lo que hablamos. El trabajo por la igualdad es transversal, no está aislado de ninguna realidad, ni personal ni social. Por eso, todos los planes que aprueba este Gobierno, sean en materia de cultura, deporte o bienestar social, están regidos por criterios de igualdad. Reducir las políticas de igualdad a un departamento es un enfoque tan pobre y tan parcial que se define por sí mismo. Pero esa visión parcial y partidista es la que les lleva tantas veces a demostrar que la igualdad entre hombres y mujeres para ustedes no es una preocupación real. Para ustedes es un tema más de agitación social del que tirar y del que intentar apropiarse. Y fíjense si su planteamiento es parcial y partidista, que citan en su moción, en el BNG, los centros de crisis de 24 horas, 5 centros de referencia que se crearon en Galicia por la Xunta, pero no menciona que el Gobierno central no ha sido capaz de elaborar un protocolo de actuación común para todas las comunidades autónomas, ni aportó la financiación necesaria para su mantenimiento. No estaría de más exigirlo, ¿no cree? También menciona los centros de información a muller y todas las necesidades en torno a ellos, que sin duda son muchas y que hay que seguir mejorando. Pero a este Gobierno no lo van a encontrar en posicionamientos totalitarios. Por eso les pido que no pase por alto que este mismo año la Xunta de Galicia puso en marcha el Plan Integral de Actuación para su renovación e impulso, y con él la Xunta incrementó más de un 30% los fondos destinados a estos centros. Porque si queremos tener un debate serio, un debate constructivo y que aporte socialmente un avance en este asunto tan sensible, no podemos encerrarnos en conceptos estancos y mucho menos apropiados por unos pocos. En caso contrario, ustedes son los primeros que se convierten en negacionistas de lo que ustedes mismos reivindican, y eso, como poco, es una lamentable paradoja. En cualquier caso, la política en materia de igualdad tiene un área específica en la Diputación de Pontevedra, con un magnífico personal propio y con un presupuesto ampliado. Este departamento impulsa y ejecuta diferentes proyectos para atender, para apoyar desde la sensibilización, desde la investigación, desde el arte, la divulgación, la prevención y el conocimiento. Promovemos y premiamos las acciones a favor de la igualdad de género con los premios Boas Prácticas en Igualdade. Fomentamos la reflexión y el pensamiento crítico entre estudiantes a través de actividades como el concurso E ti que pensas da igualdade. E ponemos en valor auténticas referentes por todo el territorio provincial en programas como Mulleres de Palabras, con un éxito sin precedentes. También ofertamos talleres a lo largo y ancho de la provincia con el programa Mais Xuntas. Pero, como les decía, no solo es esto, insisto, en que esta visión es absolutamente transversal en la acción de este Gobierno. En una de las áreas, sin ir más lejos, en la de deporte, este Gobierno provincial ha aumentado el presupuesto del año 2026 para entrenadoras, juezas y árbitras. Y además podemos decir con orgullo que este año 2025, por primera vez en la historia de esta Administración, los equipos de élite femenino con subvención nominativa reciben exactamente la misma cuantía que los equipos masculinos. Y esto no es defender una teórica igualdad desde posiciones impostadas. Esto es simplemente practicar la igualdad y practicarla con convicción y con hechos. En eso está este Gobierno provincial y ahí nos encontrarán siempre. Nada más y muchas gracias.
Moitas grazas. Ten a palabra de novo María Manuela Rodríguez Pumar. Ben, nada, quería centrar outra vez o debate. Non estamos falando agora de todas as medidas de igualdade, sino que estamos falando dentro da lei de igualdade o investimento concreto en medidas para loitar contra a violencia machista, e aí é onde nos queríamos centrar. Entón, é certo que os avances no feminismo non son patrimonio de ninguén e de ser de alguén sería das mulleres feministas que estiveron loitando por eles e por elas. Mais é certo que, bueno, dependendo de que grupo político falemos, estamos máis ou menos próximas a defender os dereitos das mulleres e a poñelos por diante. Entón, bueno, está claro que esa non é unha prioridade para o Partido Popular por razóns que xa dixemos e que agora non vamos a entrar novamente en elas. Nos pedíamos nesta moción, é certo que a moción está feita antes de ter presentado o orzamento para 2026 por parte do Goberno da Deputación e dicíamos que estamos no momento de elaboralos, que estaría ben que os fondos destinados á área de igualdade para poder implementar medidas concretas para a loita contra a violencia machista fora incrementado. Ben, pensábamos que hoxe xa íbamos a ter aquí a boa nova de que estaba máis alto, máis non, porque resulta que as cifras son as que son. E se en 2023 a porcentaxe sobre o montante total do orzamento da Deputación significaba un 1,17%, no 2025 vais ao 0,75% do total do orzamento da Deputación. É dicir, que perdimos casi un 50% o sea, un 0,5%, perdón, de porcentaxe respecto do orzamento total. Pero é que neste ano, cando se presentaron as cifras recentemente por parte do presidente da Deputación das cifras do novo orzamento falaban dun incremento en área de igualdade, non sei se un 6,5, pero é que eso a respecto do 22% que baixou o orzamento desde o 2023, por exemplo, ao 2024, pois ni siquiera é capaz de situalo nas cifras anteriores e partíamos no 2023 dun importe total de 2.125.000 euros a ter agora aínda non 1.800.000. Co cal, está claro que esa non é unha prioridade e que non se fixo aquilo que pretendía esta moción, que era que esa deriva de non apostar máis orzamentariamente pola loita contra a violencia machista se regulase ou se corrixise, non? E, claro, porque as cifras significan o que importa para este goberno esta área, non? E por máis que queiran disfrazar matou este todas as segundo turno de intervención. Cousas que dixeron antes non para nada deixan. Contenía despois, xa lle dei un extra no primeiro turno, despois non ten 2 minutos. Ten a palabra Ana Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Moitas grazas, presidente. Mire, señora Sánchez, claro que os feitos nos retractan. Os retratan a vostedes e nos retratan a nós. Fala vostede agora da área de igualdade da Deputación de Pontevedra. Saben quen creou esa área? O goberno progresista que gobernou esta institución, porque vostedes, o Partido Popular, que estuveron gobernando esta institución 40 anos, nin se lles pasou pola cabeza crear a área de igualdade. Saben que fixeron vostedes en canto entraron por esa porta? Primeiro orzamento do señor Luís López, primeiro orzamento no que vostede estaba aquí, todos os que están aquí, recortar na área de igualdade. Eses son os feitos do Partido Popular. Os feitos do Partido Socialista foi crear a área de igualdade, o feito do Partido Popular foi recortar o orzamento da área de igualdade. Inda estamos moi lonxe de chegar ao orzamento que manexábamos nós, porque nós si creemos que a igualdade ten que ser transversal. E lle vou a decir tamén unha cousa, non me vai vostede a ensinar a mí nada de igualdade, absolutamente nada. Nós practicamos a transversalidade na área de igualdade. Nós, si, vostedes siguen a facer o que facíamos nós. Fala vostede da igualdade no deporte?
Pero se fomos nós, o anterior goberno da Deputación de Pontevedra, quen igualou as subvenciones de élite masculinas e femininas. Non foron vostedes. Non minta, señora Sánchez. Non minta. Foi o goberno presidido por Carmela Silva. As becas de formación para técnicas e entrenadoras as sacamos nós por primeira vez na historia da Deputación de Pontevedra. Pero de que están a falar vostedes? As subvencións de todas as disciplinas tiñan maior valoración as fichas femininas para que poideran recibir incluso máis importe. Iso fixo o anterior goberno da Deputación de Pontevedra. Pero de que está a falar? E así con todo. E agora a única que fan vostedes é copiar o modelo que tiñamos nós. Por certo, falaba tamén vostede de que se crearon os centros de crisis 24 horas. Onde está o Centro de Atención ás Mulleres Vítimas de Violencia de Xénero con problemas de adicción, que non me extraña que non estexa aquí o alcalde do Porriño, porque debería caerlle a cara de vergonza, que tiveron que devolver a subvención que lle deron, porque foron incapaces de abrir un centro tan importante e tan necesario para as mulleres vítimas de violencia de xénero que iban a abrir no Porriño. Esa é a diferencia de que cando gobernan vostedes e cando gobernamos nós, que se perden os fondos e non se poden abrir estes centros tan necesarios. É un tema moi serio, tremendamente serio. E vostedes, o Partido Popular, son os negacionistas da violencia de xénero. O foron sempre e o siguen sendo. Non nos chamen a nós, aos progresistas e as progresistas negacionistas. Non é certo. Vostedes pactan con negacionismo, vostedes pactan contra a ultradereita, vostedes queren cerrar os centros de información á muller, vostedes teñen alcaldes machistas condenados por machismo como é o alcalde de Vilanova no poder. Esa é a vergonza do Partido Popular. Por favor, non. Pasouse do tempo bastante. Ten a palabra a diputada vicepresidenta Luisa Sánchez. Bueno, yo tengo que reconocer que me produce cierto rubor escuchar determinadas afirmaciones en sus últimas intervenciones y, en cambio, asistir cómo pasan por alto actitudes absolutamente machistas tan recientes en sus propias filas, porque entenderán que no voy a admitir lecciones de feminismo de un partido socialista y de un bloque nacionalista gallego que aceptan con normalidad e incluso justifican los comportamientos más despreciables hacia una mujer que se hayan podido ver en mucho tiempo. Señora Iglesias, espero que esa vehemencia con la que se expresa la aplique en las sedes de su partido, porque es muy necesaria, porque los comportamientos y comentarios vejatorios que líderes de su partido dedican a mujeres es tremendo, y cómo se relacionan con ellas. Y también por la protección low cost de las pulseras antimaltrato chinas y por la reducción de penas a 1.400 agresores sexuales con la ley del solo sí es sí, y que provocó además la salida de la cárcel de 126 violadores más. Desde luego, si pretende convencernos de que este tema es para ustedes más que un eslogan, va a tener que esforzarse muchísimo más y, sobre todo, va a costarle mucho que alguien pueda creerse su discurso. Así que aplíquense ustedes mismos sus propias palabras. Y la verdad, señora Rodríguez, aún no le he escuchado, hablando de violencia machista, censurar la campaña de persecución que el BNG y sus organizaciones satélites están realizando a mujeres que piensan distinto a ustedes. No me ha parecido oír que denuncien las vejaciones dirigidas a Fabiola García, consellera de Política Social, ni que se opongan al acoso hacia Ángeles Vázquez, consellera de Medio Ambiente, llegando incluso hasta acudir a su propio domicilio, ni que haya dejado de mirar hacia otro lado cuando se insulta a Paula Prado, secretaria general del PP de Galicia, diciendo «él así que ten falta d'una bomba». No me atrevo ni a pronunciar la palabra por vergüenza, se lo puedo garantizar. Pero aquí tiene un turno de intervención todavía y está a tiempo de hacerlo. Porque mientras ustedes insistan en diferenciar a las mujeres que piensan bien
como ustedes, de las otras que piensan mal, estarán demostrando que no creen en esa igualdad con las que se le llena la boca. Por eso, por cuestiones tan evidentes como esta, no cuenten con el voto de este grupo provincial para legitimar o invisibilizar las conductas machistas más execrables y que, por supuesto, no vamos a permitir. Sí, señora Iglesias, puede reírse y sonreír todo lo que quiera, pero su actitud y su vehemencia no se corresponden con lo que hace su partido. Muchísimas gracias. Gracias. Ten pecha o turno de intervención desta moción María Manuela Rodríguez, do Bloque Nacionalista Galego. Non deixa de parecerme lamentable esta outra vez escenificación que nos adoitan ter entre PP e PSOE a respecto del ti máis. Dende logo, desde o BNG non temos que usaiba ningunha campaña contra ninguén. Cando criticamos a alguén, o criticamos pola súa mala xestión e pola súa ineficacia ou ineficiencia no desempeño do seu labor como conselleiro e consellera. Desde logo, nós non aplaudimos a un presunto agresor sexual cando se iba deixándose posto de conselleiro. Desde logo, aí non estábamos nos aplaudindo, estaban vostedes. E, en todo caso, se alguén di algo que non debe, se lle fará saber e, en todo caso, tomaremos as medidas necesarias. Mais non somos quen aplaude a un presunto agresor sexual como se fora un héroe que se vai ás filas do Partido Popular. En todo caso, o que sí é certo que pedimos o apoio para esta moción nos puntos que ten e instar o Goberno da Deputación a reforzar e potenciar a igualdade para poder ter iniciativas verdadeiras de loita contra a violencia machista, a denunciar o negacionismo da violencia machista como tamén violencia e animar a cidadanía do conxunto dos concellos da provincia a secundar as mobilizacións do movemento feminista o próximo 25N. Instar o Goberno da Xunta a atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero nesta comunidade autónoma na que supostamente vivimos e impulsar un novo marco regulamentario para os CIMS, incrementando as achegas e devolver ao sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de vítimas de violencia sexual e dotar a eses centros de persoal suficiente. Instar ao Goberno do Estado tamén a creación, de unha vez por todas, do xulgado específico para que as mulleres de Pontevedra que esteamos en situación de violencia teñamos acceso á xustiza especializada e próxima sin diferencias territoriais. Nada máis. Facemos a votación deste punto 16, sei que vamos dar contra, pero non esperábamos outra cousa tampouco. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á reivindicación do día 25 de novembro á necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda rexeitada por unha maioría de 14 votos en contra. Non habendo asuntos fora da orde do día, pasamos ao punto número 18, que é a parte da información e control. Dar conta do informe de intervención sobre o período medio de pago a provedores correspondente ao mes de setembro do 25. Dar conta do informe da intervención sobre o cumprimento durante o terceiro trimestre de 2025 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004 pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Dar conta da resolución presidencial de data de 15 de outubro de 25 relativo á ampliación do prazo para a presentación de ofertas no procedemento aberto convocado para a contratación do Servizo de Implantación e Desenvolvemento do SICTEC na provincia de Pontevedra. Dar conta da resolución presidencial de data de 30 de setembro relativa á modificación do réxime de dedicación da deputada provincial dona Belén Cachafeiro, ANTA, e da data de efectos da nova dedicación parcial do 79%. Punto número 22. Dar conta da resolución presidencial de data de 10 de outubro de 25 relativa á asignación á deputada provincial Paula Bouzós Barros do réxime de dedicación exclusiva, así como da data de acertación da mesma. Punto número 3.
dar conta da sucesión do contratista no lote 1, Servicios Centrais, lote 3, Museo de Pontevedra, lote 4, ONAL e lote 5, Centro Príncipe Felipe, do contrato para a prestación do servizo de limpeza dos centros e sedes de Diputación. Punto número 24, dar contas das resolucións presidenciais, e 25, rogos e preguntas. Ten a palabra o deputado socialista Paco Ferreira. Gracias, presidente. Unha pregunta. Queríamos saber se xa está rematado o proxecto da estrada EP 2108 de acceso a Donas e cando pensa chamar o alcalde dese concello para asinar o convenio entre esta institución e tal. Non, van xuntas. Foron dúas preguntas. Foron dúas. De momento contarse aí. Sí, non, contarse aí. Dúas preguntas. Como dúas preguntas? Pregúntolle como vai o proxecto e cando ten pensado chamar o alcalde. Non. Con respecto ao proxecto, señor presidente. Non, cando ten pensado chamar o alcalde? Voxe facer o mismo cando vades a Vigo e fagades así. A ver. Voxe facer o mismo. Está. Cando pensa chamar o alcalde para mire, decirle como vai o proxecto? Está. Quenes instauraron isto da contabilidade das preguntas foron vostedes. Cando Pero estaban aquí. Pero entón díxeme a mí ocupar esa silla. Díxeme a mí ocupar esa silla, señor presidente. A ver, presidente, se estou eu... Bueno, ahora espera para as preguntas tamén. As comas. Sí, que Evidentemente. valle moi ben en literatura española e galega o presidente. A nosa segunda pregunta é a seguinte, que nos... Pode usted empezar a facer a terceira pregunta. Se non me interrumpes, coita. Pode facer a terceira pregunta. Nada, pois nada, seguimos esperando. Xa? Podo facela? Cal é a previsión da Deputación de Pontevedra respecto ao inicio das obras nas dependencias do oral, así como das medidas que se van a adoptar para garantir unhas condicións de traballo adecuadas mentre non se restitúa a normalidade? Pregunta por parte do Bloque Nacionalista Galego, María Manuela Rodríguez Pumar. En relación a EP 2602 Peinador Louredo, fixen un rogo no pleno de suyo e quería saber se se vai atender ou non a respecto de realizar arranxos necesarios para evitar que entre auga nas propiedades debido a mala recollida das pluviais. Non habendo máis rogos nin preguntas, damos por finalizado este pleno. Moitas grazas, moi bons días a todos e a todas. Ha sido corto, Me cago, non? Eu non sei como presentan tanto.